Bueno, boas tardes a todos e a todas. Iníciase a sesión ordinaria do Concello do Pleno do día 26 de xullo de 2024 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. Primeiro asunto, expediente 1352/2023, convenio de colaboración entre Augas de Galicia e o Concello para a xestión da Edar de Ortigueira. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura a dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 19 de xullo de 2024. Cando queira. Boas tardes, gracias, señor alcalde. Dase conta da proposta da alcaldía que de seguido se ensire. O Servicio de Tratamento de Augas Residuales Urbanas é un servicio de competencia municipal de acordo co establecido nos artigos 25.2.c e 26.1a e 86.2 da Lei 7 de 1975, de 2 de abril, reguladora das bases de réximen local nos términos establecidos na legislación autonómica. Neste sentido, os artigos 80.2.l e 81.a da Lei 5 de 1997, 22 de xullo, reguladora da Administración Local de Galicia, os artigos 5.1a e 27 da Lei 9 de 2010, de 4 de novembro de Augas de Galicia, atribuyen ás entidades locales, agás que o servicio estea declarado como interese de Comunidade Autónoma de Galicia, a competencia para a prestación do servicio de tratamento de augas residuales, así como para a elaboración de proxectos de obras e a execución das correspondentes infraestructuras que non estean declaradas de interese da Comunidade Autónoma. O anterior establécese sen prexuízo das técnicas de colaboración e cooperación que, en calquera dos casos, poidan articularse con outras administraciones públicas para o auxilio técnico e o financiero para a execución das obras ou para a prestación dos servicios. O 13 de 10 del 98, o Concello de Ortigueira, ao haber o disposto no decreto 84/1997, 10 de abril, de colaboración técnica financiera da Administración Hidráulica de Galicia con as entidades locales en materia de abastecimento e saneamento de auga, solicitou a Augas de Galicia o financiamento e execución da obra Estación Depuradora de Augas Residuais en Santa Marta de Ortigueira, comprometéndose a asumir a explotación, conservación e mantenimento das obras unha vez rematadas e postas a disposición por Augas de Galicia. No marco de colaboración acordada, a Administración Autonómica licitou e executou a correspondente contrato de obra. Unha vez rematada a súa execución, as obras foron recibidas en conformidade o 21 de novembro de 2000 e postas a disposición do Concello de Ortigueira o 10 de febreiro de 2003 para a súa xestión, conservación e mantenimento de acordo cos termos de colaboración acordada. Non obstante, a entidade local nunca chegou a asumir a dita xestión. En atención ao anterior, o 29 de abril de 2005, Augas de Galicia, previa autorización do Consello da Xunta de Galicia na súa reunión de 9 de decembro de 2004, formalizou o contrato de xestión de servicio público en réximen concesional para a explotación de Edar de Ortigueira, cuxo prazo de duración finalizou o día 30 de maio de 2020. No ano 2020, con motivo do remate da vixencia inicial do contrato de xestión de servicio público, a través do cal Augas de Galicia viña xestionando a infraestructura, o Concello de Ortigueira solicitou a continuidade desta xestión autonómica, formalizándose o 23 de 11 de 2020 un convenio de colaboración entre ambas administraciones a fin de regular os termos de dita xestión. O convenio foi obxecto dunha adenda o 19 de maio de 2022, prorrogándose o seu prazo de vixencia hasta o 30 de maio de 2024. En virtude do exposto, Augas de Galicia ven asumindo a xestión e explotación das instalacións da Edar de Ortigueira dende o remate da execución das obras e posta a disposición do Concello, polo que, con data 4 de outubro de 2023, a alcaldía expresou o seu interese a Augas de Galicia en que a Estación Depuradora de Augas Residuais de Ortigueira se xestionase por dita entidade ao beiro do disposto na Lei 1/2022 de 12 de xullo de mellora de xestión do ciclo integral de auga. Con data 3 de xuño de 2024, Augas de Galicia comunica que é viable a asunción pola súa parte da xestión de dita infraestructura de depuración, dando traslado da proposta de convenio de colaboración e da aprobación de volume de depuración mensual ordinario aplicable a Edar de Ortigueira, a fin de que o Concello manifeste a súa conformidade, rexeitamento ou presente as alegacións que estime convenientes. Consta no expediente memoria xustificativa do convenio asinado polo técnico municipal na que, entre outros extremos, faise constar.
Justifícase o interés público, social e económico da colaboración do Concello de Ortigueira na asinatura do convenio. A asinatura do convenio non supón ningún custo económico para o Concello de Ortigueira, mentres que, pola contra, asumir a xestión directa de EDAR suporía un importante impacto económico. O Concello non conta con recursos suficientes e adecuados para asumir a xestión directa de EDAR. A encomenda de xestión non supón cesión da titularidade da competencia ni dos elementos sustantivos do seu exercicio, sendo responsabilidade do órgano ou entidade encomendante ditar cantos actos ou resoluciones de carácter xurídico den soporte ou nos que se integren a concreta actividade material obxecto da encomenda. A formalización da encomenda de xestión realizarase mediante a asinatura do correspondente convenio entre Augas de Galicia e entidades de dereito público das distintas administraciones que se publicará no boletín oficial correspondiente. No presente caso, cumprense os requisitos para entender que estamos ante unha encomenda de xestión no ámbito da Lei 1/2022. Dita norma, na súa exposición de motivos, establece que un dos seus principais obxectivos é ofrecer aos municipios unha solución definitiva, eficaz, profesionalizada e igualitaria para a prestación dos servicios de saneamento, depuración e abastecimento, unha alternativa de carácter voluntario para aquelas entidades locales que teñan dificultades contrastadas para ofrecer un bon servicio á súa ciudadanía. Especificamente, no artigo 26 de dita norma regula o procedimento para a asunción por parte de Augas de Galicia da xestión das infraestructuras e a prestación de servicios vinculados ao ciclo integral da auga. Consta no expediente o informe de Secretaría Municipal, consecuentemente, tendo en conta que o obxecto do convenio encomenda a actividade material e técnica consistente na xestión de EDAR de Ortigueira a Augas de Galicia, entidade especializada neste ámbito que conta con personal e medios cuantitativa e cualitativamente superiores aos dispoñibles no Concello. Polo tanto, ningunha dúbida cabe de que con esta encomenda obterás unha prestación máis eficiente e profesional que de pretender xestionar directamente a EDAR dende o Concello. O Concello conserva tanto a titularidade da instalación como as competencias en materia de depuración, tal e como consta expresamente no borrador do convenio, cláusula quinta, e na propia lei, artigo 22.2, Augas de Galicia, únicamente percibirá do Concello de Ortigueira o canon ao que fai alusión os artigos 31 e seguintes da Lei 1/2022 de 12 de julio. Está debidamente justificado o interés público, social e económico na estrutura do presente convenio e colaboración. En consecuencia, propónse ao Pleno, primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Augas de Galicia e o Concello de Ortigueira para a asunción por Augas de Galicia da xestión da estación depuradora de augas residuales de Ortigueira e da prestación do servicio de depuración cuyo texto recóllese no anexo. Segundo, autorizar e facultar ao señor alcalde para que, como representante legal desta corporación, asine devandito convenio e toda a documentación complementaria que sexa necesaria para a efectividade do presente acordo de devandito convenio. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 3 votos a favor dos concelleiros do PP e da concelleira señora Rego Martínez, integrante do Grupo Municipal Mixto, e 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal PSDG, PSOE e de Primeiro Ortigueira, acorda determinar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitísimas gracias. Ábrese debate. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como xa se dixo na comisión informativa, modificar é importantísimo firmar este convenio con EDAR para que o Concello non sea quen de facerse cargo desta financiación e, bueno, transmitirlle o cargo a Augas de Galicia, porque o Concello ahora mesmo non ten nin persoal nin a financiación para a súa xestión. Muchísimas gracias. Ten a palabra o señor Marco Xal. Hola, boa tarde, moitas grazas, señor alcalde. Lido os informes, sí que me gustaría saber, porque recollen por ali que hai unhas obras de mantemento e conservación que hai que realizar e que isto non sei se pode repercutir no canon que pagamos todos os veciños e veciñas na depuración das augas. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, nos estamos de acordo con este convenio e con que siga sendo Augas de Galicia quen se siga facendo cargo da xestión da EDAR de Ortigueira, como ven facendo desde a súa inauguración. O que non entendemos é por que
con este convenio non nos presentan xa o convenio da depuradora de Espasante, porque segundo a propia exposición que fixo a señora secretaria, segundo a lei 1/2022, Augas de Galicia pode ostentar a calidade de entidade pública prestadora de servicios no ámbito de abastecemento, saneamento e depuración sempre e cando as entidades locais así o soliciten. Vostedes levan gobernando xa máis dun ano e non entendemos por que ese convenio de a depuradora Espasante non está aquí xunto con este. Supoño que me dirán despois que, como todo e como decía aquel, estamos trabajando en ello. Hai outro tema tamén que nos preocupa, que pensei que a señora Rego nos iba a comentar algo, pero vexo que non. O comentamos xa outro día na comisión, que este convenio nos obriga a facer unha ordenanza no prazo de 6 meses, unha ordenanza que regule o uso do Servicio Público de Saneamento. Nos preguntamos a comisión en que iba a consistir esa ordenanza, ninguén nos soupo contestar absolutamente nada. Non sei se xa nos poden explicar algo máis ou se temos que aprobar este convenio así, sin saber en que vai a consistir esa ordenanza. Nos preocupa tamén porque pois un goberno que en 13 meses todavía non foi capaz de presentar ningún borrador de presupostos, pois non sabemos se en 6 meses van a ser capaces de preparar, de aprobar e de ter en vigor esta ordenanza a que, como digo, nos obriga este convenio que seguramente sairá a favor e firmemos e aprobemos. Moitas gracias, señora Ana Franco. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, por a nosa parte, simplemente decir que é unha renovación máis do convenio con Augas de Galicia, o cal, bueno, pois agradecemos dentro do Concello, agradecemos que Augas de Galicia que nos xestiona esta depuradora. Por outra parte, coincido con Primeiro Ortigueira en que tamén que se presione o posible para que xestionen tamén a depuradora de Espasante, xa se intentou en algún momento, pero unha que non fomos capaces porque por parte de Augas de Galicia pois non están a favor de xestionar máis depuradores, salvo as que xa estaban xestionando hasta agora. E por outro lado tamén o tema da ordenanza. A ordenanza vai nos a supoñer seguro que o incremento de costes para os veciños, posiblemente, leva algún apartado en ese sentido, e por outro lado tamén vai a supoñer obra nova que temos que contar con ela dende o Concello, en temas de contaminación e outros asuntos. Creo que hai que profundizar en esta ordenanza, é de presentación obrigada e, bueno, saber que agora vamos a aprobar, que pola nosa parte o voto vai ser a favor, pero despois vai ter as súas consecuencias. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Bueno, evidentemente solicita a prórroga da colaboración por falta de recursos económicos e de persoal. Vale. Respecto á ordenanza, quitamos o do arquitecto, o do tractorista, por exemplo, entón quitamos algunhas, ao mellor salen, outras non salen, pero evidentemente o custo que supón, o aforro de costes que supón esta colaboración, pois non se preocupen vostedes que polo interés quitaremos a ordenanza adiante. Nada máis. Moitas gracias, señor Jaime. Simplemente, como xa saben e xa se dixo en bastantes ocasións, a xestión da Edar de Ortigueira sempre estivo a cargo de Augas de Galicia, desde o ano 2003, decía aquí a señora secretaria, e creo que debe de seguir así, polo beneficio do noso propio Concello, xa que contamos con medios persoais técnicos e económicos, como ben sempre me recordan, que son limitados. Por lo tanto, se isto non o fan da Xunta de Galicia, pois o que temos que estar é contentos de que o fagan, non? Como se advirte tamén nesta situación, claro, o seguinte será a Edar de Espasante, claro que sí, e non dubiden vostedes, como dicen, levamos 13 meses, en 13 meses xa sabemos que Aznar dixo, estamos trabajando en ello, era vostede concelleira do Partido Popular daquela, agora me imagino que a vostede iso xa lle queda para facer chistes, pero con 13 meses que levamos, pois, oye, o que vamos a intentar é primeiro facer que é moi necesario para Ortigueira, e despois faceremos o seguinte, que será a Edar de Espasante, e será bon para Ortigueira, para todos os veciños e as veciñas. Como se advirte no informe do secretario, que seguramente leeron, de acordo á aprobación, este convenio de colaboración debe ser adoptado por quórum, é dicir, que todo o mundo, por maioría absoluta, polo que quedo, e pido agradecemento a todos os concelleiros para que isto saia adiante, porque é bon para todos os veciños e as veciñas.
Vamos a proceder á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias, señores concejales. Isto será bon para Ortigueira. Prospera o punto. Segundo punto, expediente 1550/2024, determinación dos días de festas laborais no municipio de Ortigueira para o ano 2025. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 19 de xullo do ano 24. Cando queira. Dase conta da proposta da alcaldía que de seguida se ensire. Visto o escrito da Xefatura Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Inmigración, interesando que por este Concello se faga a proposta de 2 días de festa local segundo establecen os artigos 37.2 do Estatuto de Traballadores e o 46 do Real Decreto 2001-983 de 28 de xullo. Visto que o prazo para formular de bandita proposta e remitila á Xefatura Territorial remata o día 1 de setembro de 2024, no uso das facultades que me están conferidas, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, determinar como festas de carácter local neste Concello para a súa inclusión no calendario laboral do ano 2025 os seguintes días: 4 de marzo, martes de Entroido; 29 de xullo, día de Santa Marta. Segundo, remitir certificación do presente acordo á Xefatura Territorial da Coruña e Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade os seus membros presentes, acorda dictaminar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Non teño nada que decir. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Xal. Nada máis que engadir, moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Franco Martínez. Nada que engadir tampouco. Moitas gracias. E ten a palabra o señor Penabaz Muras. Sí, bueno, eu simplemente decir que son os 2 días que queremos veciños. En algúns anos no noso mandato intentouse pospoñer outros festivos locais, como era o Día de San Antonio. Pero, bueno, visto pois que a maioría dos veciños pois querían que fora Santa Marta e Carnaval, pola nosa parte, pois parecenos ben. O que queren os veciños é o que temos que facer nosotros, non? Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Exactamente, corroboro o que dixo Juan. Mantense a tradición, como acaba de decir o concelleiro Penabaz Muras, a tradición de designar como festas locais o martes de Antroiro e o día de Santa Marta. Pola miña parte non hai nada máis. Pasamos á votación. Votos a favor? Unanimidade, prospera o punto. Pasamos ao punto número 3, expediente 6/2024, aprobación do proxecto modificado titulado Humanización Avenida de Cuba. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura a dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 19 de xullo do ano 24. Darse conta da proposta da alcaldía que de seguida se ensira. Antecedentes. O Concello Pleno, na súa sesión do día 31 de xaneiro de 2024, aprobou o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos, POS más 24, incluindo no plan complementario, entre outros, o proxecto titulado Humanización Rúa Avenida de Cuba, con un orzamento total de 148.091,39 euros. Presentados os proxectos e a restante documentación á Diputación Provincial, de bandito proxecto sométese á supervisión dos servicios técnicos da entidade provincial, emitindo un informe desfavorable polo que se require a este Concello que proceda a emenda das deficiencias detectadas e que constan de bandito informe técnico. Por outra banda, a Axencia Galega de Infraestructuras, co fin de conceder a preceptiva autorización para a execución das obras, interesa que se engada ao proxecto de documentación relativa ao análisis das manobras no cambio de sentido e cotas dos distintos elementos de cambio de sentido. Con data 29 de 5 de 2024, o técnico redactor do proxecto presenta no Rexistro Xeral o proxecto modificado unha vez introducidos os cambios solicitados tanto pola Diputación Provincial como pola Axencia Galega de Infraestructuras. Con data 12 de xullo de 2024, a Diputación Provincial comunica que o referido proxecto foi supervisado polos servicios técnicos da entidade provincial, emitíndose o 3 de xullo de 2024 un informe favorable, polo que se propón ao Concello Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar para os efectos
para os únicos efectos da súa inclusión no pós-2024 o proxecto titulado Humanización Rúa na Avenida de Cuba, cun orzamento total de 148.091 euros con 38 céntimos. Unha vez introducidos os cambios para emendar as deficiencias detectadas pola Diputación Provincial e pola Axenda Galega de Infraestructuras. Remitir certificación do presente acordo da Diputación Provincial aos efectos oportunos. A Comisión Informativa de Asuntos Xerales, por 3 votos a favor dos concelleiros do PP e da concelleira señora Rego Martínez, integrante do Grupo Municipal Mixto, e 3 abstenciones dos concelleiros do Grupo Municipal PSDG PSOE e de Primeiro Ortigueira, acorda dictaminar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Muchísimas gracias. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como se dixo na Comisión Informativa, tuvose que contestar ao requirimento que fixo a Diputación para que houve que modificar o proxecto inicial na Rúa Humanización, como dixo a secretaria agora mesmo nas cotas, mas no cambio de sentido. Recordar que é un importe de 148.091,38 euros e bueno, é o proxecto aprobado no POS do ano 24 e para que se poida executar e sacar a licitación, pois hai que modificar dito proxecto, por iso ven ao Pleno. Muchísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Nada, pola nosa parte, só dicir que, aproveitando que se van facer obras de humanización e demais, que se van levantar estradas ou rúas ou que sexa, que aproveitan xa tamén para facer a separación dos saneamentos ali na Avenida de Cuba, que aproveiten tamén para facer as canles de telefonía ou de fibra, non, de internet, e despois que tamén houve veciñanza que nos falou dos problemas dos volardos, e tamén temos aquí outro problema que é a perda de aparcamento, que cal podería ser a súa solución a esta cuestión. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Franco Martínez. Ben, nós tamén estamos de acordo, por suposto, en que se renoven todas as rúas do Concello. En moitos casos hai moitas que están en moi mal estado e, bueno, por suposto, tamén da modificación aquí que nos obrigan as administracións. Eu quero recordar que hai outras moitas rúas nun estado, bueno, lamentable, digamos. Un exemplo é a rúa Avenida Francisco Santiago, que a verdad que está bastante desastrosa. Temos aí aínda a famosa piscina, que eu non sei se se acordan, pero no anterior mandato pedían reiteradamente que se eliminase esa piscina. Bueno, pois, ao mellor era que eran vostedes moito máis listos na oposición do que son no goberno, porque a piscina sigue aí, a rúa sigue exactamente igual. Tamén quero recordar que na oposición todos as veces que tiñamos pleno, o señor Jaime Ponce nos recordaba o que estábamos gastando no valado do muro de San Roque. Iba facendo a conta, seguro que se acorda, pleno tras pleno, levamos 60.000, levamos 70.000, levamos 80.000. Bueno, pois levamos vostedes ano e pico e seguimos contando miles e miles de euros no valado do muro de San Roque, porque sigue tamén exactamente igual. Tamén quero recordar, seguramente xa sexamos un pouco pesados con este tema, pero que todavía non se fixo nada co tema das tuberías de fibrocemento. Outro día houve unha avería na Avenida Escola de Gaitas, na que os empregados de Viacua tuveron que facer uso de todos os EPIs de protección, porque tuveron que cortar e amañar unha tubería que era de fibrocemento co amianto e con todo o perigo que iso conleva. Entón, bueno, pídolles que para proxectos futuros teñan en conta todas estas cousas e teñan en conta tamén, como decimos sempre, os sitios máis sensibles, como son o CEIP, ao que todavía as augas potables siguen chegando a través de tuberías de fibrocemento. Muchísimas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, son o último en falar e logo hai cousas que xa non vou dicir porque senón repetiríanse dos compañeros de corporación. En si coñezo a obra, non coñezo todo o proxecto. Na comisión informativa si me decía Jaime que estaba previsto que foran todas as canalizacións subterráneas para non ter que logo estropear a obra outra vez. Entendo que o tema dos volardos en ese tipo de obra tamén queda solucionado porque vai quedar todo ao mesmo nivel. Logo,
no tema dos volardos non vamos a ter problema. E en canto a prazas de aparcamento, eu non sei as que se poden perder, pero poucas. Quizás ao mellor, pois, pareceme que ao mellor 2 ou 3 prazas de aparcamento que, bueno, entendo que é algo susanable, que vale a pena e que danos, pois, unha rúa nova. Coincido tamén con Ana, de Primeira Ortigueira, no tema da calle da Rúa Francisco Santiago. Esta era unha das obras importantes. Quizás, se continuara o mandato, pois faría antes Francisco Santiago que Avenida de Cuba, ainda que estaban pensadas as dúas. Pero, bueno, Francisco Santiago sí que me preocupa, porque o tema do solar que quedou anegado de agua, conseguimos contactar con unha empresa de Oviedo, estiveron aquí, plantearon a solución, quedaron de facer o informe, ten os datos, os técnicos teñen os datos, tiñan que traer unha máquina para facer unhas comprobacións e unhas perforacións no que é as paredes de formigón e o fondo, e, bueno, parece que eso que se quedou nada. É unha obra complexa, unha obra que vai a requerir unha cantidad de diñeiro importante para executar, pero hai que facelo porque iso non pode continuar así. Por unha parte está o edificio, por outra parte temos unha casa, máis peligrosa todavía que o edificio de que se derrumbe, quizás o edificio aguante, a casa non, e despois por outro lado temos a rúa, temos as fincas da parte de abaixo que están soportando os vertidos da agua do solar. Entón, eu creo que iso que deberá de continuarse coas xestións que fixemos nosotros. Os técnicos do Concello saben quen é a empresa, estiveron aquí e simplemente continuar co tema. Creo que a nivel de proxecto, polo menos a min pareceme que é unha das empresas que pode ser adecuada, hai outras, pero aí tedes un exemplo dunha empresa que se pode meter a facer un proxecto dese calado, que non é fácil. E se as cousas non salen ben non hai ningún problema, pero se non salen mal, pois o Concello ten que indemnizar as consecuencias da obra. Nada máis. Muchas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Bueno, a modificación do proxecto é simplemente que no cruce con a Escola de Gaitas o enxeñeiro puxo unha semirrotonda para facilitar o cambio de sentido e interpretaron que un camión efectivamente podía collelo e non daba girado, simplemente retiralo para evitar problemas. Por suposto, o proxecto de feito o importo o indica, non van xa separados as aguas fecais das de consumo e tamén o subterráneo do cableado telefónico. Respecto ao muro de San Roque, que foi en outubro de 2020, pues, cando chegamos, nos buscamos unha solución. Primeiro, había un proxecto que costaba 560.000 euros, máis ou menos, era o proxecto, vale? Totalmente inviable, vale? E o que se fixo foi solicitar a modificación dese proxecto para que nos dixeran canto costaba solucionar o tema do muro, que son uns 370.000 euros. E unha vez que sabemos canto costaba, ir á Diputación a pedirlles que nos botaran unha mao con eso, vale? Que é moito máis que o que fixeron, que se fixo hasta agora. Estamos esperando a contestación da Diputación que, en teoría, van a facer. Xa se verá se o fan ou non. A palabra está dita. De Francisco de Santiago, por suposto, me parece, bueno, era que tíamos seguir a seguinte calle que queríamos amañar, porque efectivamente o estado é lamentable, pero simplemente polo custe e o tamaño da mesma, pois decidimos poñer esta por diante para continuar, porque un dano estético enorme, o dos volardos e a falta de cos camións que hai un pouco máis arriba, pois, bueno, a circulación por esa beira rúa era un desastre. Moitas gracias. Eu simplemente comentar sobre este particular que está claro que hai moitas cousas que facer, que como dixeron aquí, levamos 13 meses, hai moitas calles que están mal, non solamente en Ortigueira, hai 22 parroquias, 21 habitadas, como ben saben, que intentaremos buscar de habitalas todas, pero todas teñen problemas e todos, para poder solucionalos, saben vostedes que o que se necesitan son cartos.
o presuposto do Concello de Ortigueira, non lo dice sempre o señor Penabad Muras, pois é o que é. E con eses cartos e coas axudas que poidamos sacar das administracións vamos ir facendo todo o que é preciso e necesario. Neste caso, a Avenida de Cuba pois era precisa e necesaria, así nos lo decían os veciños e as veciñas, e por eso votaron pois a favor deste pos no seu momento e demais. Vamos a intentar irlo facendo todo xunto e por partes, no sentido en que cada pos iremos metendo e cando poidamos nosotros con fondos propios pois tamén iremos dinamizando e facendo isto non solamente en Ortigueira, sino tamén nas súas parroquias. No tema da piscina, como lle chama a vostede, pois, como ben sabe, houve en Ortigueira e en outras partes de Galicia pois un boom inmobiliario e nos deixaron unha serie de cousas, pois como veden agora, pois que agora o Concello de Ortigueira, sin comelas ni mebelas, pois vai a ter que asumir, non? E o que estamos facendo é intentar non asumilo, que o paguen os que o fixeron, non? Non solamente con iso, tamén diante do Concello, da Guardia Civil, tamén hai ali un mamotreto bastante importante, verdad? Que seguramente vostedes saben máis que min que no fixo e todas estas cuestións, pero deso non se fala nada aquí, non sei por que cuestión, pero é igual de peligroso ou máis, e é igual de complicado. Para baixo aí debe haber uns 2 metros de auga, e demais. Estamos tamén traballando en eso para solucionalo e a ver se encontramos un comprador e a ver se somos capaces de que eso se solucione, porque como deixaron en esas condicións os que o fixeron, pois como entende vostede, todos sabemos quen foi, pois, oye, tamén é denunciable e temos que decir aquí, eu o digo, non? Vamos a votar este punto. Se me olvidaba. Vamos a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto. Pasamos logo ao punto número 4, expediente 1448-2024, ratificación resolución polo que se aproba a adhesión á central de contratación da FEGAN. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 19 de xullo do ano 24. Moitas gracias. Darse conta da proposta da alcaldía que de seguido se ensire. Con data 6 de xullo de 2024 ditouse a resolución da alcaldía número 2024-719 que se ensire a continuación. A Federación Galega de Municipios e Provincia, en adiante FEGAN, por acordo da Comisión Executiva de data 21 de maio de 2024, aprobou a creación dunha central de contratación como un servicio especializado da Federación para os servicios postales e telegráficos necesarios no ámbito da FEGAN e das súas entidades asociadas, así como os organismos autónomos e entes públicos dependente deles ao amparo do previsto nos artigos 227 e 228 da Lei de Contratos do Sector Público. No seu día, o Concello de Ortigueira adhereuse ao convenio da FEGAN para a contratación do servicio postal e telegráfico. Estímase totalmente necesario e imprescindible seguir contando con devandito servicio postal e telegráfico para comunicarse coa ciudadanía destinataria dos servicios públicos locales e que non teñan a obriga profesional de comunicarse electrónicamente coas administracións públicas. No caso que o Concello de Ortigueira licitase este servicio en solitario, probablemente acadaría condiciones menos ventaxosas que as que pode acadar a FEGAN, e por outro lado, non se conta con medios cualificados, entre outros cuestións, para redactar o prego de prescripcións técnicas, polo que se estima de interese para o Concello a contratación centralizada do servicio postal e telegráfico e, polo tanto, a formalización a adhesión á central de contratación creada pola FEGAN. Coa adhesión á devandita central non se está ante unha encomenda de xestión e, polo tanto, non se producen transferencias de funcións ou actividades entre as partes do convenio. Informe da Junta Consultiva da Comunidade Autónoma de Aragón do 14 de abril, que dice: la adhesión a la central de contratación, al igual que ocurre con la adhesión a los sistemas de contratación centralizada, no implica necesariamente, por definición, una transferencia de función o actividad alguna, ni mucho menos una cesión o delegación de competencias, sino una técnica de racionalización de la contratación pública que asume y a la que se adhiere la entidad local correspondiente. Dado que, segundo as instruccións da FEGAN, as entidades locales interesadas na adhesión deben comunicalo antes do 28 de xullo, estimando que dita adhesión resulta beneficiosa para os intereses do Concello no uso das atribucións que me están conferidas pola normativa de régimen local, resolve aprobar a adhesión do Concello de Ortigueira á central de contratación da FEGAN a fin de poder
poder contratar os servicios postales e telegráficos que sexan contratados pola mesma. Adherirse ao contrato centralizado dos servicios postales e telegráficos celebrados por dita central de contratación durante o prazo establecido no mesmo, incluídas prórrogas que eventualmente se acorden, comprometéndose a adquirir as suministracións aos servicios postales e telegráficos que a central de contratación da FEGAN vai adquirir nos mesmos termos e condicións da adxudicación do contrato. Emitir o correspondente documento de compromiso de reserva de crédito conforme a estimación do precio do servicio para a entidade que se recolle nos pregos de cláusula administrativas. Con relación á adhesión específica ao contrato centralizado de servicios postales e telegráficos, o Concello de Ortigueira obrígase a designar un órgano ou persona de contacto para manter as comunicacións que procedan coa central de contratación da FEGAN, así como notificar calquer modificación que se produza naquelas. A proporcionar á central de contratación da FEGAN canta información e documentación lle sexa requerida en relación coa execución dos servicios contratados. Poñer en coñecemento da central de contratación da FEGAN as demoras nos prazos de entrega de efectos da prestación dos servicios ou calquer outro incumprimento total ou parcial relacionado co contrato, para a adopción das medidas oportunas. Realizar a recepción dos servicios e efectuar o seu pago nos termos contemplados no contrato. En relación á facturación, proporcionar os seguintes datos que sexan procedentes, relativos á oficina contable, órganos gestor e unidade tramitadora. Código DIR. Comprometerse a actualizar cualquier dato de contacto ou facturación en canto este se produza. Facultar ao representante da entidade para a formalización de cantos documentos sexan precisos para a efectividade da presente resolución. A adhesión á central de contratación da FEGAN surtirá efecto a partir do día seguinte á data da presente resolución e manterá a súa vixencia indefinidamente en tanto non se modifique, denuncie ou resolva por vontade dunha das partes. Dar conta da presente resolución ao Concello Pleno para a súa ratificación e convalidación. De bendita resolución ditouse co fin de dar cumprimento aos prazos establecidos pola FEGAN para adherirse á súa central de contratación, poder contratar os servicios postales e telegráficos que sexan contratados pola mesma, xa que no expediente queda justificado a conveniencia da adhesión deste Concello por motivos económicos e de eficiencia procedimental. Consecuentemente, propoño ao Pleno a seguinte adhesión: aprobar e convalidar a resolución da Alcaldía número 2024-0719 de data de 6 de xullo de 2024, polo que se aproba a adhesión do Concello de Ortigueira á central de contratación da FEGAN a fin de poder contratar os servicios postales e telegráficos que sexan contratados pola mesma, nos seus propios términos. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 3 votos a favor dos concelleiros do PP e da concellera señora Rego Martínez, integrante do Grupo Municipal Mixto, e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipales de PSG, PSOE e de Primeiro Ortigueira, acorda ditaminar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Muchísimas gracias. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como acaba de decir a secretaria, como tamén se dixo na comisión informativa, con esta adhesión a este convenio supón unha ventaxa máis importante para este Concello, sobre todo en temas económicos, porque é moito máis barato que se licite a través dos convenios que a FEGAN, como pasou cos dos seguros, que o Concello sea quen faiga os pliegos de contratación para os servicios postais e telegráficos. Muchísimas gracias. Ten a palabra o señor Marcos Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Nada máis que dicir, grazas. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Ana Franco. Non teño nada que engadir. Gracias. Muchísimas gracias. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Ben, eu estou totalmente de acordo. A Federación Galega de Municipios e Provincias, que son as siglas FEGAM, para os que non nos escoitan e non están acostumbrados a oílas, bueno, nós aquí se fixemos varios convenios ca FEGAN. Aquí en este caso trátase dun convenio pequeno, menor, porque todo é forro, e o que son estes gastos que podemos ter de secretaría, é importante aforrarse tal. Pero eu creo que o importante, xa se fixo antes, é algún dos casos con moita controversia. Por exemplo, o que acaba de comentar a señora Rego, o tema dos seguros, no meu mandato, que fixemos o convenio ca FEGAN polo tema dos seguros, foi un tema bastante controvertido, porque, bueno, en ese caso, íbamos a acabar con todas as axencias de seguros que había no pueblo, non? E o que facíamos era mirar polos intereses xerais
dos veciños e das veciñas do Concello de Ortigueira, pola economía do noso Concello, como fixen sempre nos meus mandatos, a costa de perder as eleccións e a costa de moitos disgustos, non? Como sabemos. E, por outro lado, creo que o máis importante que fixemos con respecto a FEGAM foi o convenio de electricidade, no cal aforrábamos 200.000 euros ao ano, era un convenio a 4 anos, e aforramos algo máis de 800.000 euros ao pasar dunha compañía a outra compañía. Pasáramos de gas natural a Endesa, non sei en que quedou despois, porque os 4 anos pasaron, e eu creo que isto que había que volver a negociar, porque agora non sei en que cifras estamos. En aquel momento estábamos en máis de 500.000 euros, 500 e algo mil euros, e pasamos a casi 300.000. Aforramos 200.000 euros ao ano, e en 4 anos 800.000 euros. Que eses cartos foron para remanente, por iso chegou a haber os cartos en remanente que houbo, e co que cerramos o ano anterior, o 2022, e co que se cerrou o 2023. Dicirlle ao concelleral de Obras, señor Jaime, que con estes aforros se fan as obras. E o proxecto de San Roque, que dice que o total, que son 540.000 euros, e que é inviable, eu podo dicir que non é inviable, que non hai nada inviable. Aí hai un proxecto completo que recolle, por unha parte, que hai que explicarlo ben para que os veciños o entendan, por unha parte recolle a obra esencial, que é o que di vostede que son 360.000 euros, no cal vai incluído o IVA, no cal vai incluído os gastos xerais, o beneficio industrial, ao final non son 360.000 euros. É menos, pero sumado todo eso, dasta cantidade. E nos 540.000 euros vai a urbanización da Plaza de Arriba de San Roque, vai todo o paquete. É dicir, que vai un muro novo, tamén ca dificultade que ten porque hai unha casa que tamén corre peligro de derribo, e despois vai preparar toda a obra da parte superior. E por que preparar? Porque vades ter que facer. Porque ese muro desde abaixo non se fai. Ese muro faise desde arriba. Hai que desmontar desde arriba, e cando se acabe de facer, desmontase media plaza, incluído árboles, incluído pavimentos, e incluído todo, como está recollido no proxecto. Pode quedar despois en terra, pero non vai quedar. Entón, ao final, vamos a gastar os 180.000 euros restantes que ven ese proxecto. De todas formas, ese proxecto é un proxecto aberto e pódese facer unha separata. Pódese coller a parte de estabilización de muro e despois a parte de arriba da praza, cando quede todo desmontado en terra e feo e o teñamos que arreglar, pois faise nun proxecto por separado. En canto a que a Diputación da Coruña, que lles vai a dar 360.000 euros, esa non é noticia que eu teño. Eu teño unha noticia que non se chega a esta cantidade. Isto sería directamente sería unha subvención nominativa de 360.000 euros a un concello de 93 concellos que ten a provincia, e non é fácil que a Diputación da Coruña dé esta cantidade. Ojalá que sí, e si é pola miña parte, e no seu momento que se me fixo pois non a consulta, senón o comentario, eu dixen que deran para o Concello de Ortigueira o máximo que puderan dar, igual que para o Festival Internacional Mundo Celta, que nos deran o máximo. Pero eu digo que asegurarse tanto que a Diputación nos vai a dar 360.000 euros simplemente, non os 540 para facer esta obra, é un pouco atrevido. A diferencia entre 540.000 e 360.000 son 180.000, tampouco non é tanto. Eu digo que se nos temos que meter a esa obra, que a faigamos dunha vez, que vai salir bastante máis barato, e a baixa que nos faiga a empresa que faiga a execución vai ser superior se a fai nunha vez que se fai en dúas veces, e acabamos xa dunha vez e deixamos de pagar pois casi 36.000 euros ao ano que estamos pagando na estabilización do muro. Cada ano son entre 35 e 36.000 euros, me parece. Bueno, ou cerca. Son bastantes cartos. Agora, de momento, temos diñeiro en remanente, todavía, 1,5 millón aproximadamente, entre ese e outras cousas que vos vou comentar máis tarde, pódese facer esa obra, pero eu que digo que hai que parar de gastar ya na estabilización, que agora pódese facer. Chegamos a ter 3 millóns de euros de remanente a finales de 2023. Era o momento esperado para executar esta obra. Agora xa queda 1,5 millón. Se seguimos gastando non vai quedar nada. Nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra, señor Jaime Ponce. Bueno, respecto ao punto, simplemente, pues, adherirnos para reducir costes. Moitas gracias por
polos seus comentarios, foi unha pena que en 2 anos e medio non fixera. Non ten a palabra. Para rematar este asunto, este punto pois é igual que o anterior da EDAR, non? No sentido en que se podemos facer que os custos que nos adheríndonos a convenios con administracións superiores á nosa e desa maneira aforrar costes, pois todo o mundo e todos os veciños entenden que temos que adherirnos a todas estas cuestións e é moi importante facelo e aí temos que estar todos xuntos e estou con vostede, señor Muras, en que bueno, non estou con vostede en que vostede perdeu as eleccións porque os veciños non o votaron, non por outra razón. Estuvo 8 anos, polo tanto, podía facer vostede en 8 anos, máis que eu en 13 meses, non? Eso está claro. E logo tamén lle teño que dicir sobre este particular, e lle agradezo que bote unha man aí, igual que a todos os demais, porque eu estuve no despacho de Valentín Formoso, xunto coa Concelleira de Turismo, e el, entendo que é un home de palabra, non teño por que desconfiar, se comprometeu a facer isto. Unha nominativa por ese valor. Por lo tanto, eu non teño que dudar desto. Ahora, se non lo paga a Diputación, entenderá vostede que eu, como alcalde de Ortigueira, estou contento. Porque con eses cartos que nos aforramos, pois podemos facer a outra parte. E nos sobrarían cartos. Ahora está a pelota no tellado. Sabe vostede que lle mandamos o proxecto e o ten el, e agora está no tellado de o señor Valentín Formoso, que, como ben lle acabo de dicir, non teño por que dudar da súa palabra, e espero e desexo, e vostede seguramente, non me cabe duda, nos vai axudar nese sentido, para que isto chegue a bon porto. Vamos a votar. Votos a favor deste convenio. Prospera por unanimidade o punto. Pasamos logo o punto número 5, expediente 1551/2024, ditame da moción do concelleiro Marco Xal Orizales, integrante do Grupo Municipal Mixto, interesando construción dunha beira rúa para facilitar acceso á residencia de maiores. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 19 de xullo do ano 24, cando queira. Dase conta da moción presentada polo concelleiro integrante do Grupo Municipal Mixto, señor Xal Orizales, que de seguido se insire literalmente. Exposición de motivos. Considerando a seguridade e comodidade das persoas residentes e transeúntes tanto da parroquia de Santa Marta como de Luama, especialmente as de Miñaño, propónse desde o BNG de Ortigueira a seguinte moción para o seu debate e acordo entre os partidos municipais representados na Corporación Municipal para solicitar a construción dunha beira rúa na mencionada ubicación carretera provincial 6110, particularmente para facilitar o acceso ao centro de día e ao centro residencial de maiores que actualmente carece dunha beira rúa axeitada desde a praza do profesor Don Ovidio Fontela Rubiños ata a residencia. Inclúyense, hai imágenes, hai fotos ao final da moción. A falta dunha beira rúa que conecta o centro de día e a residencia co núcleo urbano de Santa Marta representa un risco significativo para a seguridade dos peóns da zona de Miñaño, pero especialmente aquelas que necesitan desplazarse e acceder ao centro de día e ao centro residencial de maiores, persoas usuarias, residentes e as súas familias, persoas traballadoras e veciñanza. Actualmente só existe un sendeiro que carece de infraestructura ou dun bon estado para transitar, xa que presenta diferentes obstáculos e condicións perigosas. A construción dunha beira rúa facilitaría o acceso dos residentes da residencia de maiores aos servicios locales, como consultorios médicos, farmacias, tendas e outros puntos de intereses, promovendo un estilo de vida máis activo, social e saudable para os residentes da residencia, as persoas visitantes e traballadoras. Esta sería unha mellora da conectividade peonil na nosa localidade, permitindo aos residentes do centro de día e do centro residencial de maiores e outros transeúntes moverse de maneira segura e eficiente entre diferentes áreas da localidade, incluindo a praza, o mercado dos xoves e outros lugares de interese, biblioteca municipal, locais comerciales, etc. Esta construción estaría en liña coa seguridade viaria, promovendo unha contorna urbana máis segura e accesible para toda a veciñanza, especialmente aquelas con necesidades de mobilidade reducida como residentes do centro de día e centro residencial de maiores que teñen que empregar cadeiras de rodas. En definitiva,
A mellora en Miñaño para facilitar o acceso ao centro de día e centro residencial de maiores principalmente mellorará a seguridade peonil e a calidade de vida das persoas residentes da residencia, as súas familias e as persoas traballadoras, senón que tamén reflectirá o compromiso do Concello de Ortigueira co benestar e o desenvolvemento sustentable da comunidade en conxunto. Por tanto, instamos a todas as forzas políticas da Corporación Municipal a apoiar esta moción para avanzar cara á realización desta importante mellora para a nosa poboación. Acordos. Primeiro, iniciar unha avaliación detallada na viabilidade e os custes asociados á construción dunha beirarrúa en rúas Coruxeiras para facilitar o acceso ao centro de día e centro residencial de maiores desde a Praza Profesor Don Ovidio Fontela Rubiño. Trasladar á Deputación da Coruña, titular da estrada, as necesidades de mellora e colaborar cos servicios técnicos provinciales para o desenvolvemento da mesma. Terceiro, informar asimesmo regularmente a veciñanza sobre o progreso da proposta ou posible proxecto e calquer cambio significativo no mesmo. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade dos seus membros presentes, acorda ditaminar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Muchísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como xa eu expuxe na Comisión Informativa, eu estou completamente de acordo ca moción presentada, aínda que sí que é certo que se intentou, como según consta nos archivos, xa no ano 2012 fixéranse unha mellora na rede de saneamento a Miñaño, e cando se intentou ampliar, pois houbo unha veciñanza que rexeitaron a continuación. Por iso é importantísimo que antes de facer calquera intervención, poñelo en conocemento da veciñanza, porque quen é competencia de facer esta ampliación e este acondicionamento deste vial é competencia directa da Diputación. Eu creo que antes de dar a pé, como ben di a moción, facer o estudo de viabilidade e consultar a veciñanza como hai que facer este aumento de viales, porque ten que pasar para facer esta obra, iniciar procesos de expropiación. Pero eu estou totalmente de acordo. Muchísimas gracias. Ten a palabra o señor Marco Xal. Perdón. Moitas gracias, señor alcalde. Nós tamén estamos totalmente de acordo coa moción. Tamén estamos de acordo coa solicitude que fixo o concelleiro na comisión sobre aproveitar a obra para levar o saneamento ás casas de Miñaño. Eu, quería aproveitar un pouco esta moción para facerlles unha proposta para que, sobre a carretera de circunvalación, para que vostedes a estudien, a valoren, se é o caso, que ya trasladen á Diputación, que é responsable dese vial. Esa carretera todos sabemos que moita xente a emprega para ir a camiñar, facer exercicio, etc. Hai unha zona que, entre a rotonda da Praia de Morouzos e a última casa de Miñaño, na que non hai ningunha vivenda. Entón, nos propoñemos que se estudia a opción de facer un vial de sentido único entre esos dous lugares. Facendo ese vial de sentido único, teríamos sitio para facer un carril bici para os nenos, que van moitos nenos nas bicis, para un carril tamén de peóns, para que a xente vaya segura, porque agora mesmo non hai arcéns, moitas veces pasan coches, rapaces, a unha velocidade ás veces excesiva, e a xente, moitos sitios non ten onde apartar. Entón, nos, ao fío desta moción do concelleiro Marco Xal, lle propoñemos isto para que para que o valoren vostedes, e si o ven interesante, e o trasladen á Diputación para que faiga o proxecto. Muchísimas gracias. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Ben, nós estamos totalmente de acordo na moción de Marco, e tamén, por outro lado, a Diputación é coñecedora da obra xa dende o ano, nas últimas eleccións. Pideuse no momento o presidente, que estivo por aquí vendo toda esa zona, tamén un carril bici que complete toda a volta de circunvalación. Logo, pola parte de abaixo, había a posibilidade de facer un carril de sentido único, pero tamén se poden facer dous, se hai cesión de terrenos pola parte de arriba. Eu creo que é unha cousa boa,
que é unha volta moi bonita, moi tranquila, a efectos de nenos e maiores que queiran facer todo o recorrido. Non ten que ser solo carril bici, pode tamén ser zona de paseo pola carretera. E creo que é algo que si aí, pois o mellor a Diputación sí que se implica. Igual que fixo en Loiva, que se invertiu 2 millóns de euros na carretera que vai hasta o Picón, que ahora mismo podese, despois de tanta polémica, podese visitar, podese circular e podese ver a importancia desa obra para a parroquia. Creo que xa está demostrado, por moita crítica que houbo, pois agora dá gusto circular por ela, non? E, bueno, despois tamén quero dicir o seguinte. O señor Valentín recorda sempre que eu perdín as eleccións porque os veciños non me votaron. Eu non estou doído dos resultados electorales porque eu asumo esas situacións. E sei que 8 anos de goberno, pois que teño o seu desgaste, e a min, pois, a diferencia que vostedes, a mí non me importa que estar 8 anos de alcalde, despois non ser alcalde, estar en oposición, non me afecta. Eu o que teño que facer agora, dende a corporación, e como membro da oposición xunto cos meus compañeiros e os outros compañeiros de oposición, é presionar para que vostedes traballen, fiscalizar a súa acción, e cumplir con todas as funcións que temos que ter os concelleiros en oposición e membros da corporación, que os membros da corporación somos 13. Entón, logo aquí temos que traballar os 13 a favor do Concello, a favor de todos os veciños e veciñas naquelas cousas que necesiten. Despois tampouco non me ten que dar leccións absolutamente de nada. O Partido Popular aquí gobernou 40 anos, eu gobernei 8. Os seus resultados, dende 2015 en adiante, foron 5 concelleiros. Pero, señor Muras, perdone, que teño a palabra. Se usted pode falar destas cousas, eu teño uso da palabra, eu podo falar tamén. Pode falar en robos. Non hai. Eu falo aquí porque así completo yo o tema. Digo porque isto non é o punto. Bueno, quere que lle fale en robos? Despois nos robos. Pois falo en robos, non hai ningún problema. Lo agradezco. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Estamos completamente a favor desta moción de incluir o abastecemento, por suposto, tamén. Tamén, cando tuvimos a reunión ca diputada por o tema sobre todo do abastecemento en San Xoán, foi un dos comentarios que lle fixemos as solicitudes de facer unha senda de todo o paseo. O problema é o custe, foi o que nos dixo, pero, bueno, que tamén se podía facer en varias fases. Pero, vamos, a favor absolutamente das dúas proposicións que se fixeron aquí. Moi ben, ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Nada, só dicir que moitas grazas a todos pola comprensión e polo apoio e que sigamos traballando todos así por día. Grazas. Moitísimas gracias, señor Marco Xal. Simplemente comentar pois que todo o que sea bon para o tema dos nosos maiores, con nos o voto vai a contar sempre, e neste caso, como é unha administración, pois que podemos falar con eles e ver a maneira e cos veciños, pois eu creo que pode ser positivo para todos. Vamos proceder á votación. Votos a favor. Unanimidade. Prospera o punto. Prospera a moción, polo tanto. Pasamos logo ao seguinte punto, que é o punto número 6, relativo ao 1552/2024, ditame da moción do concelleiro Marco Xal Orizales, integrante do Grupo Municipal Mixto, relativa ao rexeitamento da suba do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Ten a palabra a señora secretaria para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 19 de xullo do ano 24. Dase conta da moción presentada polo concelleiro integrante do Grupo Municipal Mixto, señor Xal Orizales, que de seguido se ensire literalmente. O imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros e a incineración e coincineración de residuos artículas como un tributo de carácter indirecto que recae sobre os residuos que se tratan mediante estas operacións de xestión e xa está vixente en varias comunidades autónomas desde hai anos. Configúrase como un imposto estatal aplicable en todo o Estado español, estando prevista a cesión do mesmo ás comunidades autónomas mediante a adopción dos correspondentes acordos nos marcos institucionais de cooperación en materia de financiamento autonómico establecidos no ordenamento
xurídico. Así mesmo, a cesión da recadación deste imposto pode permitir ás comunidades autónomas, no exercicio da súa autonomía financeira, incrementar o financiamento destinado a medidas de mellora da xestión de residuos que reforcen as opcións prioritarias fronte aos menos sustentables. A través da Lei 36/2022 de 27 de decembro, pola que se modificou a Lei de Réxime de Cesión de Tributos de Estado a Galicia, materializouse a cesión do referido imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos. Como consecuencia, na Galicia tense previsto ingresar en 2024 a cantidade de 12.150.039 euros, conforme ao establecido no punto 1 do artigo 59 da Lei 9/2023 de 28 de decembro dos Orzamentos Xerais Galegos para o ano 2024, a porcentaxe da participación do Fondo de Cooperación Local na recaudación líquida dos capítulos 1, 2 e 3 do Orzamento de Ingresos da Administración Xeral quedou establecida no 2,32% para o exercicio de 2024, sumando un total de 152.278.957 euros. A Comunidade Autónoma de Galicia detraeu desta participación dos concellos galegos, entre outros, 12,1 millóns de euros para a creación do Fondo Ambiental, que supostamente é a achega que realiza a Xunta de Galicia para minorar o cano por incineración e vertedoiro. Mais a realidade é que esta achega é realizada polos propios concellos ao ser detraída do seu sistema de financiamento. Este ano produciuse unha situación excepcional, derivada de que a Consellería de Medio Ambiente non determinou nos orzamentos 2024 o precio por tonelada a aboar polas entidades locales e non publicou a resolución anual pola que se aproba a proposta de revisión de cano unitario que percibirá a Sogama pola xestión de residuos domésticos ou urbanos no ano 2024. Agora, xa máis de mediado ano 2024, Sogama propón fixar un cano medio de 78 euros por tonelada, 68,05 euros de xaneiro a xuño e 88,05 euros de xullo a decembro. Sogama, a través dun escrito remitido á FEGAN e nunha información levada a todos os concellos, anunciou que a Xunta de Galicia achegará 9 millóns de euros a través do Fondo de Cooperación Local adicional, co fin de minimizar o impacto da medida sobre as entidades locales, polo que o cano final será de 66 euros tonelada de media anual. A FEGAN, como entidade asociativa máis representativa das entidades locales, formulou alegaciones manifestando a súa oposición á suba do cano. Resulta paradoxal que, sendo o goberno do PP no seu día o que preveu coa creación de Sogama unha xerarquización nas opcións de tratamentos de residuos, que preferiu optar pola incineración con recuperación de enerxía e non incluindo o tratamento da compostaxe, que se considerou como unha forma de valoración alternativa a pesar da oposición de moitas entidades locales, sexa agora o que se beneficie dos ingresos do imposto que penaliza esta opción. O modelo de Sogama é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galicia se sitúe á cola en reciclaxe. Lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama no ano 2020 foi o 21%, cando a Unión Europea marcaba case o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan de Xunta prorrogado hasta 2022 establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial do 2022 apunta a que só se chegou ás 3.000. Para evitar esas perniciosas consecuencias para o Concello, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a Xunta de Galicia o reparto entre todos os concellos galegos dos 12.100.000 euros do fondo adicional, utilizando como criterio o reparto o do número de toneladas depositadas por cada concello, pois trátase de diñeiro que pertence ás entidades locales ao ser detraídas do Fondo de Compensación Local. B. A achega total da cantidad recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos, polo que se orzamentaron inicialmente 12.150.039 euros para implementar bonificacións no cano dos concellos e así deste xeito cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo.
C. A creación dunha comisión de traballo entre o SOGAMA, a Consellería de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAN para determinar as condicións do cano para o ano 2025, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción de cano aínda que non incorpore o quinto con lector, e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos bioresiduos, con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. A Comisión Informativa de Xuntas Xerais, por 4 votos a favor dos concelleiros, dos grupos municipales do PP, de primeira ortigueira da señora Rego Martínez, integrante do Grupo Municipal Mixto, e 2 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal PSDG-PSOE, acorda ditaminar favorablemente dita moción e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Muchísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, eu comparto o rexeitamento da suba do canon de SOGAMA. Sí que foi certo que sufrimos unha bonificación do 10% durante os exercicios a partir do pleno do 11 de marzo de 2021, que se modificou a ordenanza número 18. Foi unha pena porque os veciños do Concello de Ortigueira, ou igual que outros veciños, puideron disfrutar desa bonificación a partir do ano 21, cousa que outros concellos puideron facer desde os 19 máis desde o 20, porque os seus alcaldes eran un pouco máis áxiles que os que tiñamos nosotros, entón só pudemos disfrutar a partir do ano 2021. É certo que comparto tamén con o señor Xal en que hai que concienciar a poboación para o reciclaxe e que hai que facer máis campañas para a recollida, porque se nos pasamos e non concienciamos o reciclaxe, pois incrementase o coste que nos están a cobrar. Non teño máis nada que decir. Muchísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nós tamén estamos de acordo coa moción. Bueno, fío do que decía a señora Rego, nos pedimos tamén, como xa fixemos ademais co anterior goberno, que como administración, pois que poñamos máis esforzo na reciclaxe e en favorecer que os veciños reciclen todo o que se poida. Poñer unhos contenedores amarelos espallados polas parroquias ou por Ortigueira non serve. Moitas veces a xente bota a basura no amarelo porque o verde está cheo, ou porque está roto, ou porque simplemente non está. Os contenedores de cartón, moitas veces, nos lugares onde hai negocios, pois énchense enseguida, pois os veciños ás veces que temos que levar o cartón ali, ao ser imposible botar o cartón no contenedor de papel, pois témolo que botar no contenedor verde. A min pareceme ben que a propia señora Rego o diga e o propoña, vostedes gobernan, non o propoña, fágano. Hai que facer tamén campañas de sensibilización, de información, explicarlle á xente que efectivamente canto máis se recicle, menos vamos a pagar pola recollida de basura ou polo tratamento dos residuos, e tamén hai que falar coas asociacións de veciños, coas parroquias, cos centros educativos, crear conciencia de reciclaxe, que creo que nos falta moito neste Concello, porque, como digo, con esa conciencia e canto máis reciclemos, pois menor xeración de residuos vamos a ter. Estamos de acordo coa proposta e o noso voto vai a ser a favor. Muchísimas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabas Muras. Moitas gracias. Señora Rego, parece que sigo sendo alcalde e vostede non descansa en dicir cousas que pensa que chegan aos oídos dos veciños, pero eu vou non completar. Mire, vamos a ver, nós estamos de acordo en todo o que se faiga a favor do reciclaxe. Vou poñer exemplos. A bonificación fixamos ya aos veciños cando lle podemos facer, pero fixémola. Despois, vostede non estaba no goberno, estaba na oposición. Entón, non sabe todo o que ten que saber. E despois voulle dicir máis cousas. No noso goberno, nos meus mandatos, compráronse cantidad de contenedores amarillos, verdes, de vidro, de papel.
comprouse un camión que ven por aí, un camión de recollida de enseres que se vendeu aquí do goberno como que for un logro do goberno, non? É un logro do goberno anterior, como a maioría dos logros que se están vendendo agora desde o goberno actual. Ese camión comprouse no noso mandato. Fixos unha campaña de compostaxe, máis de 200 compostadores nas casas, todos os veciños que o quixeron. Comprouse un segundo camión de recollida de residuos, o camión pequeno de recollida de basura, tamén se comprou no noso mandato. Fíxose un punto de recollida pavimentado no polígono ao lado do punto limpio. Fíxose un punto de recollida de residuos vegetales. E vou dicir, isto é máis cousas que se fixaron en canto a recollida de residuos en 8 anos. E vou dicir unha cousa, outro día foi unha loiva. Vai a ver vostede os contenedores que están ao lado do restaurante Galeón, como están. Vai a ver o contenedor de vidrio, vai a ver o contenedor de residuos orgánicos, vai a ver os contenedores amarillos e despois de me leccións usted a min de reciclaxe. Deberá lle dar vergonza falar de reciclaxe aquí. Teño respeto, señor Muras. Vamos a acabar a ronda e se queren despois por alusións. Señor Jaime Ponce, ten a palabra. Nada, simplemente que nós tamén estamos a favor desta moción e me encanta saber que en un ano temos que facer máis que outros en 8. Muchísimas gracias, señor Xal. Ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. A mí realmente provócame bastante tristeza o espectáculo que vemos aquí todos os días nos plenos, no que se presenta unha moción a favor da veciñanza para que non paguemos máis polos impostos e que veñan 3 partidos a seguir tirándose os trazos á cabeza. A mí, sinceramente, se fose un cidadán e non un representante político, diría que vergonza de políticos temos aquí no Concello. É triste, e hai que dicilo, pero é realmente triste que veñamos aquí, que se presente unha moción e vos, ou vostedes, saquen cousas de 2019, 2020... non sei, 2015, 2002, a min, non sei, son cousas que me quedan bastante lonxe e preferiría centrarme máis en cousas máis actuais, non? No 2023, 2024, que é o mandato que temos actualmente. E en referencia ao que dixeron da reciclaxe, creo que tamén presentamos e registramos unha pregunta. Para esa reciclaxe fan falta uns contenedores marróns, que supoño que en xaneiro dixeron que estaban xestionando, estamos en xullo e tampouco está. Supoño que agora me dirá só levamos 13 meses e supoño que dentro de 3 anos e medio dirán é que só levamos 36 meses ou 45 meses e non nos deu tempo. Moitas grazas e sigamos traballando por Ortigueira. Moitas gracias, señor Xal. Sobre este particular, pois simplemente decir que como se dixo aquí, hai que facer máis labor de pedagogía a hora o reciclaxe, de que seamos tamén entre todos pois máis conscientes de que canto máis se recicle mellor, pois menos vai a pagar o Concello de Ortigueira, e todo o que sea que o Concello de Ortigueira pague menos tasas do que sea, pois vai a ser bon para o Concello de Ortigueira. Por lo tanto, nosotros sempre vamos a estar a favor. E estou de acordo con vostede, señor Marco Xal, pero a veces ten que entender vostede que, claro, a política ven ao mellor de outros momentos, aínda que vostede non estaba, eu levo aquí casi 5 anos, é dicir, antes tamén existía. Por lo tanto, iso ao final pois é que quere que lle diga eu, non? Pois é parte de un pouco desta cuestión. O importante é ir ao fondo do asunto e que estas cuestións como as que saliron antes pois salgan adiante. E, como vostede acaba de dicir, e é certo, en prol do Concello de Ortigueira e dos veciños e das veciñas de Ortigueira. Procedemos á votación. Perdón, sí. Ten a palabra, señor Arrego. Usted recordará que fixo como un logro nesa ata, perdona Marco, pero teño que decir, porque el quere facer os seus logros e eu teñolle que debatir porque estaba aí. Sí que lle pido perdón aos veciños, pero o que hai, usted estáse dicindo que foi un magnífico alcalde e os que estábamos aquí estamos para demostrar que non. Cando vostede dixo que gracias á súa gestión con Sogama íbamos os veciños notar unha bonificación no recibo. Non foi así, señor Muras, non foi así. Está reflexado no acta e miña intervención do 11 de marzo do 2021. Houbo concellos que poideron disfrutar desa bonificación desde o ano 19,
Vostede dixo a bombo e platillo e anunciouno que gracias á súa gestión que se puxo en contacto con Sogama. Non foi certo. Sogama, igual que con outros concellos, solicitou esa bonificación. E non hai máis. E usted puidolle beneficiar aos veciños dese 10% xa en moitos anos anteriores. Usted, digo que queira, que para eso durante 8 anos foi un alcalde excepcional para dar unha información que non se axustaba á realidade. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Rego. Benamaz Muras. Decía Nicolás Maquiavelo que a política non ten nada que ver ca moral. Acabámoslo de ver ahora mismo un pouquiño co discurso da señora Rego. Mire, bueno, voulle dicir, Marco, con todo o respeto, este é un pleno, isto é política, vostede leva moi pouquiño, leva 13 meses en este goberno, non pasou por un goberno anterior, non pasou por unha alcaldía, non ten que demostrar, pois, nin defenderse de nada. Eu entendo a súa intervención, en todos os sentidos, hasta no sentido de querer quedar ben cara aos veciños e veciñas e a súa tranquilidade, pero seguro que se votara 8 anos de alcalde como votei eu aquí, tamén iba a sacar as uñas, porque hai moitas cousas das que dixen aquí que costou moito esforzo conseguilas para que agora veñan alguén e nos digan que eso que non é certo ou que eses méritos os sumen eles, e como sabe a política todo o que rodea a nosa xestión en 3-4 meses está olvidada, entón o mellor hai que refrescalo. Eu asegúrolle que cando vostede teña máis concelleiros, cando vostede este aí que chegará, que estou seguro que chegará a estar e ser alcalde de Ortigueira, dígolle que tamén vai a facer as mesmas intervencións que estou facendo agora mismo, porque vanlle doer, porque son moitas horas de traballo, moita dedicación e moito esforzo, e quizás agora o alcalde actual Valentín o sepa, o tempo que lle hai que dedicar para que despois lle digan que non fixo nada. Quero añadir a isto que tamén compramos a biotrituradora para triturar os restos de poda. Todo isto está dentro das accións nosas. E a señora Rego, non me poñes en contacto con Sogama. Sogama falle o desconto ao Concello e o alcalde é quen di se ese desconto se lle aplica aos veciños ou non se lle aplica aos veciños. Eso é a realidade, nada máis. Moitas gracias. Vamos a votar o punto. Votos a favor da moción. Unanimidade, prospera o punto, prospera, polo tanto, a moción. Punto número 8, mocións de urxencia. Sí, perdón. Sí, perdón, sí. Punto número 7, expediente 1125/2023, ditame da moción dos voceiros dos grupos municipais PSDG-PSOE, primeiro Ortigueira e o concelleiro señor Xal Orizales, integrante do grupo municipal mixto, relativa á modificación das datas de celebración do pleno e das comisións informativas. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 19 de xullo do ano 24. Dase conta da moción presentada polos voceiros do Grupo Municipal PSDG-PSOE, primeiro Ortigueira, e polo concelleiro señor Xal Orizales, integrante do Grupo Municipal Mixto, que de seguido se insigue. No pleno extraordinario celebrado o 11 de xullo de 2023, aprobouse a periodicidade das sesións ordinarias do pleno, así como das sesións informativas. Aprobouse tamén que o día concreto da semana da sesión do pleno e das comisións informativas será determinado pola alcaldía en cada momento previa consulta dos voceiros dos grupos municipales. Dado que non se cumpre o acordo plenario, xa que a data dos plenos e comisións non son consultados cos voceiros dos grupos municipales. B. O Regulamento Orgánico Municipal nos artigos 19.1 e 33.1 recolle a posibilidade de modificar a data e hora dos plenos e das comisións informativas acordadas inicialmente por outro ou outros posteriores ao longo do mandato, e por todo isto lévase ao pleno da Corporación a seguinte proposta de acordo. Primeiro, modificar o acordo plenario de data 11 de xullo de 2023, modificado en sesión ordinaria de 10 de agosto de 2023, que di: primeiro, a periodicidade das sesións ordinarias do pleno será bimestral, as sesións realizaránse a última semana dos meses impares ás 20 horas. O día concreto da semana da sesión será determinado pola alcaldía en cada momento
momento previa consulta dos voceiros dos grupos municipales, nos seguintes términos. Primeiro, a periodicidade das sesións ordinarias do Pleno será bimestral. As sesións realizaránse o último venres de cada mes impar ás 20 horas. En caso de que o último venres de mes impar coincida con día festivo, celebraránse o día inmediato anterior non festivo á mesma hora, ou en calquera outra data acordada por unanimidade entre os voceiros de todos os grupos municipales. Segundo, modificar o acordo plenario de data 11 de xulho de 2023, modificado en sesión ordinaria do 10 de agosto de 2023, que di: 3. A periodicidade das sesións ordinarias das comisións informativas será bimestral. As sesións realizaránse a última semana dos meses impares, xaneiro, marzo, maio, xullo, setembro e novembro, ás 20 horas. O día concreto da semana da sesión será determinado pola alcaldía en cada momento previa consulta dos voceiros dos grupos municipales. Nos seguintes términos. Terceiro, a periodicidade das sesións ordinarias das comisións informativas será bimestral. As sesións realizaránse o penúltimo venres de cada mes impar ás 20 horas. En caso de que o penúltimo venres de mes impar coincida co día festivo, celebrarás o día inmediato anterior no festivo á mesma hora ou en calquera outra data acordada por unanimidade entre os voceiros de todos os grupos municipales. Comunicar este acordo aos diferentes departamentos municipales para o seu coñecemento e efectos. E cuarto, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e no portal de transparencia do Concello. Acto seguido, dase conta do informe de Secretaría Xeral no que se concluye: a proposta formulada polos voceiros dos grupos PSDG, PSOE, Primeiro Ortigueira e Grupo Mixto BNG resulta conforme a dereito a esa expresión en calquera outra data acordada por unanimidade entre os voceiros de todos os grupos municipales. De aprobala nos términos inicialmente expostos, infórmase que o potencial acordo estaría en curso nunha causa de nulidade de pleno dereito, artículo 47.2 B da Lei de Procedimento Administrativo Común das Administraciones Públicas. A vista de bandito informe de Secretaría Xeral, a conselleira Franco Martínez propón que se modifique a moción eliminando o parágrafo que, según o informe de Secretaría, non se asusta a dereito. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal PSDG, PSOE, Primeiro Ortigueira e 3 abstencións dos concelleiros do Grupo do PP e da señora Rego Martínez, integrante do Grupo Municipal Mixto, acorda determinar favorablemente a moción coa modificación proposta pola señora Franco Martínez e, consecuentemente, propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, modificar o acordo plenario de data 11/7 de 2023, modificado en sesión ordinaria de 10 de agosto de 2023, que di: a periodicidade das sesións ordinarias do Pleno será bimestral. As sesións realizaránse a última semana dos meses impares ás 20 horas. O día concreto das semanas das sesións será determinado pola alcaldía en cada momento previa consulta dos voceiros dos grupos municipales. Nos seguintes términos. Primeiro, a periodicidade das sesións ordinarias do Pleno será bimestral. As sesións realizaránse o último venres de cada mes impar ás 20 horas. En caso de que o último venres de mes impar coincida con un día festivo, celebrarás o día inmediato anterior non festivo, á mesma hora. Segundo, modificar o acordo plenario de data de 11 de xulho de 2023, modificado en sesión ordinaria de 10 de agosto de 2023, que di: terceiro, a periodicidade das sesións ordinarias da Comisión Informativa será bimestral. As sesións realizaránse a última semana dos meses impares, xaneiro, marzo, xullo, setembro e novembro, ás 20 horas. O día concreto da semana da sesión será determinado pola alcaldía en cada momento previa consulta dos voceiros dos grupos municipales, nos seguintes términos. Terceiro, a periodicidade das sesións ordinarias das comisións informativas será bimestral. A sesión realizarase o penúltimo venres de cada mes impar ás 20 horas. En caso de que o penúltimo venres de mes impar coincida con día festivo, celebrarás o día inmediatamente anterior non festivo, á mesma hora. Terceiro, comunicar este acordo aos diferentes departamentos municipales para o seu coñecemento e efectos. Cuarto, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e no portal de transparencia do Concello. Muchísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, eu levo 8 anos como concelleira desta terceira legislatura, no anterior mandato, por iso me extraña que o señor Muras se unira a esta moción, porque de todos os plenos que se fixeron, solo en tempo e en forma, según establecido no acordo plenario, foron 2 veces. É certo que tuve o dereito á pataleta e eu tuve durante toda a legislatura, porque non cumplía o acordo plenario. Creo que fun a única que pleno tras pleno yo estuve dicindo. Pero iso,
tuve dereito á pataleta. É dicir, por qué? Porque o reglamento 68/1986 no artículo 41 establece que o alcalde preside a corporación e ostenta as seguintes atribucións, que é convocar e presidir as sesións do pleno, as comisións de goberno e calquera outros órganos municipales. E, se nos vamos ao reglamento orgánico deste Concello, establece no seu artículo 19 que a alcaldía, no exercicio da súa facultade de convocar as sesións plenarias, poderá variar a data de celebración de dúas das sesións ordinarias nun máximo de 15 días de antes ou despois con causas justificadas. Creo recordar que aquí solo se incumpliron 2 plenos. Un, evidentemente, porque non estaba o alcalde para poder convocar, como é necesario, e outra porque había un problema no departamento técnico. Ás veces non é só cuestión da alcaldía, ás veces son que non existe, e iso sabe o señor Muras como a min, non están os expedientes completos e hai outra serie de problemas que se poden suceder. Pero o certo é que nosotros, como representantes dos veciños e concelleiros, temos que saber que se o acordo plenario é a última semana dos meses impares, un pleno pódese anticipar ou retrasar, como así o fixemos moitas veces. Chegábamos á comisión, preguntábamos cando era o pleno e cada un de nosotros axustaba a súa agenda, porque somos os representantes dos veciños. Dito isto, nosotros aquí non vimos obligados, é dicir, sí que é certo que unhos temos as nosas ocupacións e tamén, como dixo o señor Muras na Comisión Informativa, a lei danos o dereito de, nos nosos postos de traballo, poder representar e exercer como concelleiros da corporación, poder de facer as nosas propostas e acudir aos plenos. Non teño ningún problema en que o podeades poñer o venres, o martes. Eu, desde que entrei no ano 15 como concelleira, establecíase, sin saber cando iba a ser un pleno, e sabía que 15 días arriba ou 15 días abaixo que se podía modificar o pleno. Eu, pola miña parte, podedelo facer o venres, decidilo o día anterior festivo ou cando creades conveniente, a non ser que teña unha causa justificada de forza maior, como a tuven en algunha ocasión, eu vou seguir representando os meus veciños. E por outra parte, tamén, xa que estábamos falando, eu esperaba algo en conxunto de toda a oposición, algunha proposta máis importante pos veciños que acordar as datas dos plenos. Pero, bueno, non teño máis nada que decir. Eu aprobo perfectamente a data que vostedes propoñan. Gracias. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Muras, non me fai falta estar moito tempo aquí na corporación, xa acaba de ver agora mesmo que a señora Rego acaba de dicir que non presentamos cousas importantes para a veciñanza, cando xustamente nun pleno que non ten contido absolutamente ningún, os únicos que presentaron algo positivo para a veciñanza foi o BNG, Bloque Nacionalista Galego. É curioso. Pero, bueno, despois dicir tamén, non, que nestes 13 meses eu non vou coller a xenda, non vou mirar as veces que non foron un vendres. Sei de boa fe que houve bastantes plenos que non foron o vendres. Acórdome tamén perfectamente o primeiro pleno ordinario que puiden asistir, que non fose extraordinario, que se nos dixo unha data, despois se nos dixo outra, fixemos unha xunta de portavoces na que se nos dixo un día, eu empecé a coller vacacións. E xustamente o día seguinte, os 2 días despois, dixerme, non, mira, que vai ser o 10 de agosto. Tive que cancelar todo, perdín cartos e aquí estiven. Señora Rego, eu tamén defendo a miña veciñanza, defendo a esas 360 persoas que me votaron e espero que me voten moitas máis en 2027. De feito, só faltei a un pleno e foi porque tiven un accidente e non puiden asistir. E de feito, tamén solicitei por rexistro e nun grupo de WhatsApp de portavoces que, por favor, que ese pleno de xaneiro se modificase a outra data, porque xustamente ese día tiña fisioterapia.
e non podía cambiar de cita xa. E senón, teria asistido igualmente, non teria ningún tipo de problema. Porque o máis grave de todo é que o último pleno de maio díxosenos tamén nun grupo de portavoces, nas que non me acordo se foi o señor Muras ou a señora Franco ou se fun eu, que preguntamos cando iba a ser ese pleno de maio e díxosenos o día 31, vendres 31. Chegamos á comisión, montouse aí un circo bastante importante, quedamos en que o luns falaríamos para poñer unha data conxunta ou con consenso entre todos, e a sorpresa foi que o sábado, creo que foi ás 10:30 da mañá ou ás 11, unha cousa así, se nos convocou para o pleno o xoves 30. Curioso, justamente o día antes, un par de horas antes, cando se nos dixo que o luns íamos chegar a un consenso. Se vostede durante 8 anos tivo unha pataleta co señor Muras por non ter os plenos, a min xúreme unha pequena reflexión. É que vostede desde a oposición nin desde o goberno ten capacidade de diálogo cas demais forzas políticas. Eu desde que entrei aquí puiden falar con todos, con todas, podo seguir falando con todos e con todas e non teño ningún tipo de problema en chegar a acordos con Primeiro Ortega, co PSG, con Xunta a Ti ou co PP. Eu veño aquí tamén, como dixo vostede, en defensa da veciñanza e busco o mellor para todas as persoas. De feito, o de establecer unha data concreta de plenos, penso que en moitísimos concellos da Galiza os teñen establecidos. De feito, hai, creo que en As Pontes, que o establecen o primeiro martes de cada mes, e penso que é un avance bastante importante que aquí en Ortega tamén se debería de facer, porque así as persoas que traballan aquí no concello de funcionarios e de funcionarias saben cando teñen o pleno. Porque nós, moitas veces, tamén chegamos á comisión sin saber exactamente cando vai ser o pleno. E o de a última semana do mes impar, vale, podes facer a idea de que pode ser de luns a vendres, pero claro, que pasa se o día 30 e 31 do mes caen en luns e martes? Pois tamén pasou que iso que é a última semana, non é a última semana, como é? Pois vostedes tamén colleron, creo que algún mes caía a xoves ou o día 30 e o fixeron a semana antes. E aquí estivemos todos e todas, e non houve ningún tipo de problema. Eu penso que se establecemos unha data concreta, todas e todos podemos organizarnos para poder estar aquí e non crear ningún tipo de problema. Nin as concelleiras, nin os concelleiros, nin os funcionarios e as funcionarias, porque van a saber que día ou para que día teñen que estar feitos eses documentos, eses expedientes e demais. Que supoño que é o máis lóxico, que che digan, pois mira, o día o último vendres do mes impar teñen que estar os expedientes feitos. Pois xa está, xa sabes que para ese día teñen que estar os expedientes feitos. E nós xa sabemos que ese vendres, pois, se queremos ir a un concerto, non vamos poder ir. E se queremos ir de viaxe, pois non vamos poder ir de viaxe. E xa está. Eu penso que é un avance que hai que facer e que é en beneficio de todas e de todos. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xial. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois eu pouco máis teño que engadir co que dixo o concelleiro Xal. A min tamén me xorde unha pregunta coa exposición da señora Rego. Vostede di que estuvo 8 anos coa pataleta de que non sabíamos cando iba a ser o pleno e tal. Claro, resulta que vostede di unha cousa na oposición e cando goberna fai exactamente o mesmo que criticaba. Porque nosotros nunca sabemos cando vai a ser a data. E o problema é que vostedes levan incumprindo o acordo plenario 13 meses, porque non estaríamos nesta situación se vostedes fixeran esa consulta aos portavoces, nos puxéramos todos de acordo e puxéramos unha data para os plenos. Pero vostedes nunca fan esa consulta aos portavoces, vostedes impoñen a data que a vostedes lles ven ben segundo a súa conveniencia e segundo non a axenda política, senón segundo a súa propia axenda particular, e nunca teñen en conta as circunstancias particulares do resto dos concelleiros. Entón, todo isto e todo este ano e pico de esta situación pois nos leva a decidir que para ser máis operativo para todos o normal é que poñamos unha data fixa e que nos adaptemos a ela. A partir de aquí pois sabemos que o penúltimo venres de cada mes impar teremos comisión e o último venres de cada mes impar teremos un pleno. E nada máis, penso que non hai moito máis que discutir sobre este tema. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Ana Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muro. Ben, bueno, en canto ao fondo do tema está todo dito. Eu claro que me súmome a esta moción, porque temos todo o dereito, señora Rego, a sumarnos ás mocións que consideremos.
Por outro lado, señor Marco, non pasaron moitos minutos sin ter que defendernos, porque agora tamén teríamos que pedirlle perdón aos veciños e veciñas de Ortigueira polos comentarios que estamos facendo, e é simplemente unha defensa nosa dos nosos dereitos. Este é un pleno, e no pleno hai que facer este tipo de defensas, porque senón o goberno pois ningún haríanos, non? Entón temos que defendernos. É un dos exemplos. Non pasaron minutos, xa ve como nos temos que defender. Por outro lado, decirlle que non é ter os expedientes feitos. Non hai que esperar a que os expedientes estén feitos. Hai que dicir que expedientes van ir a ese pleno. Ese é o que hai que facer. Nós tivemos aquí plenos, e a maior parte dos membros da corporación o saben, que saímos ás 12 da noite. E algún que non chegou o tempo e houve que continuar co pleno ao día seguinte. Por qué? Porque era un pleno con contido. Era un pleno con moitos expedientes. E plenos deses tuvemos, en 8 anos tivemos moitos plenos. Un pleno como o doxe, pois xa mostra que no goberno non hai xestión, porque un pleno con 6 puntos, dos cales 3 son mocións do BNG e o resto é un tema da FEGAM automático, un tema de SOGAMA automático, unha corrección dun erro nun proxecto da Rúa de Cuba automático. Donde está a encarga do goberno dun determinado expediente de interés para os veciños que forme parte, por exemplo, deste pleno? Eu non teño, non vexo. As preguntas largas, señor Muras. O resto, vale, eu estou con eso, pero quero explicarlles onde está. Entón, o problema non é dicir que os expedientes estén feitos, que eso entra dentro do punto, que estén feitos para o día do pleno, e que hai que encargalos. E se non se traballa, se non se encarga ese punto, pois o pleno será cando teña que ser, dá igual, porque vai ir igual que o resto. Vai ir en automático e non vai haber máis. E despois, simplemente, para finalizar, dicirlle a señora Reu que non olvide nunca que a maioría dos votos dos veciños e veciñas de Ortigueira tenos oposición. Vostede forma parte do goberno, porque quixo. Pero dígolle que a maior parte dos votos os temos a oposición. E temos moito dereito a defendernos e a defender os intereses de todos os veciños, nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Non ten a palabra. Señor Ponce. A ver, como nos sabíamos que o día preferido por vos os venres, pois nós sempre hemos procurado que fora un venres. Hai dúas excepcións, unha non estaba o alcalde e a outra por petición expresa dun funcionario que tivo por un problema familiar dun nacemento dun fillo que tiña problemas no parto, e como de feito se pode mostrar, por certo. Vale, entón nos non temos ningún problema en vir aquí os venres, desde logo que non. Vale, respecto á falta de puntos deste pleno, dicirlle que os temas económicos, como a interventora ten todo o dereito de ter vacacións, non se pudo ter ningún punto desos. Moitas gracias. A ver, todo o mundo entende que o alcalde convoca os plenos. Por tanto, eu creo que o alcalde, mentres non digades o contrario, son eu. Por tanto, eu teño esa facultad. A partir de aí, que teñamos que estar, non sei se levamos 15 minutos, que lle teñamos que dicir aos veciños que é un pleno de cada 2 meses, un pleno de cada 2 meses, e que estemos protestando que se es que a mí non me toca, que se a mí sí, que se a mí ao mellor tengo que ir, non tengo que ir. Eu penso que hai cousas moi importantes no Concello para estar discutindo sobre estes asuntos. Por lo tanto, eu seguirei sendo o alcalde, teño esa potestad que me lo outorga la lei, por lo tanto tal, e aparte, como eu quero que sea, pois cando vostedes queiran, para que vostedes poidan facer a súa labor sempre que se poida, e non haxa cuestións de forza maior, se vai a facer nos días que queiramos os 13. E se é o viernes, como vostedes ten, por a miña parte non vai haber ningún problema. Ahora, a comisión e o que é a competencia é do alcalde. E se non, lean vostede a norma. Vamos a votar o fondo da cuestión. Votos a favor. Prospera o punto. Pasamos logo a moción, punto número 8, mocións de urxencia xe houbera,
Preguntamos se algún membro da corporación desexa someter a consideración do Pleno algún asunto que non tivera cabida nos puntos e rogos anteriores, e se hai mocións, pois primeiro votaríamos a urxencia e despois o fondo do asunto. Hai algunha moción por algún partido? Pasamos logo, non hai, pasamos logo ao punto número 9, que serían resolucións ditadas pola Alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen acceso, como sempre, a resolucións ditadas pola Alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o Pleno e que está incorporada a este expediente. Punto número 10. Acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Consta no expediente do Pleno dilixencia coa relación dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local, poden vostedes consultar. Punto número 11. Estado de execución das iniciativas aprobadas polo Pleno a instancia dos grupos municipais. En cumprimento do acordado na última sesión ordinaria deste Pleno do 30/5 do ano 24, o primeiro, acordo do apoio ao colectivo de persoas con esclerose lateral amiotrófica ELA Galegas, remiteuse o acordo ao Senado de España, ao Congreso dos Diputados do Goberno de España, á Presidencia da Xunta de Galicia e á Diputación Provincial da Coruña. Segundo, redacción das bases para a concesión de axudas escolares para o curso 24-25 e estáse a ultimar o borrador de ditas bases. Terceiro, acordo relativo á modificación da Lei 6/2007 de Portos de Galicia, remiteuse á Presidencia da Xunta de Galicia e á Consellería de Facenda. E, por último, acordo relativo a stop precariedade de traballo digno, remitiuse o certificado do acordo á Presidencia do Goberno de España e á Presidencia da Xunta de Galicia. Pasamos logo agora a contestar rogos e preguntas. En primeiro lugar, vamos a contestar as preguntas realizadas na anterior sesión plenaria, que creo que únicamente estaban pendentes por contestar as preguntas realizadas polo voceiro do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Primeiro, período medio de pago do primeiro trimestre deste ano, así como do segundo, porque cando teñamos o Pleno xa vai a estar operativo. Ainda non, pero bueno. Resposta. Estes datos publícanse no portal de transparencia da páxina do Concello. O do primeiro trimestre, 54,29 días, en canto o segundo trimestre, estaríamos en 62,61 días. Segunda pregunta, saber o estado de execución do presuposto. A día de hoxe, os ingresos son 6.045.952,19 euros e os gastos 5.447.512,41. Por lo tanto, ven vostedes que hai máis gastos que ingresos. Que utilidade? Máis ingresos que gastos. Gracias, señor Muras, que nos ven ben. Terceira pregunta, que utilidade se lle está dando á parte superior do mercado de abastos de Ortigueira? Vemos entrar e sair xente de ali e non sabemos a que está dedicado. Bueno, o que sabemos a que se dedicou foi que nos pediron, e creo que veo aquí, o tema da floristería, cando foi un momento puntual no tema de difuntos, e despois se utilizan distintas entidades que ali están, pois deixando o almacén, deixando cousas e demais, pero non, por desgracia, non temos por agora ningún interesado en utilizar esas dependencias, que sería moi ben, non? Seguidamente, non temos nada máis, nos meteu o señor Marco Xal preguntas para este pleno por rexistro. Primeira pregunta: ante os problemas de aparcamento en época estival con vehículos invadindo liñas amarelas, beirarrúas e vados, sobre todo nas zonas turísticas e parroquias concorridas, pregúntase, ten o Goberno municipal algunha medida máis efectiva que o uso da paciencia dos residentes? Están contemplando a posibilidade de habilitar zonas de aparcamiento no que queda de verán? Señora concelleira. Vou contestar, supoño que te referirás de Loiba Céltigos, non? Mira, con referente a Céltigos, xa nos poñemos fai meses en contacto con Diputación, porque é competencia da carretera a señalización, porque o vial quedou moito máis estreito, as cunetas son máis anchas e hai un problema.
Colocamos unhas señales excepto de residentes para que así a xente que non é da parroquia poida circular máis libremente, pero concretamente algunhas duraronos 3 horas. Por outra parte, hai un campo que se está facendo igual que se vai facer co convenio de despasante que se fixo, estáse facendo vaise redactar para a playa, porque é onde máis problemas hai, porque aparcan aos dous lados, e o que lle solicitamos á Diputación, aos ingenieros da Diputación, que se falou con eles porque se lle mandaron as fotografías de como estaba o tráfico, foi que polo menos poder vallar ou precintar unha zona para que non se poidera aparcar aí. Con referente a Loiba sigue tendo, a pesar da mega autopista que alardea o señor Muras, sigue tendo o mesmo problema no cruce da Penela. Foi unha obra de moita envergadura que durou 4 anos. Non se acabou de facer porque se continuou cas expropiacións e o lóxico sería que chegara hasta Esteiro, que é onde acaba a parroquia, e quedou mal. A parte de 4 anos para facela, e sí que é verdad que agora eu creo, a parte de que tuvemos que modificar a señalización, porque ás veces fan os proxectos e non se contan cas asociacións de veciños. En Céltigos temos que decir que estamos en contacto ca Asociación de Veciños para, sabe, do tanto da colocación das señais e tamén do convenio para o aparcamento. En Loiba pasou exactamente o mismo, houve unha restricción que se prohibía pasar e houve que modificar esas señales gracias á Diputación, teño que decir. En Espasante dotáronse novos aparcamentos e eu teño que decir que o da entrada de Espasante temos tamén todos a manía, e eu inclúyome de querer chegar hasta o sitio, e o primeiro está prácticamente vacío en toda esta época estival. Estamos baraxando máis, pero bueno, é complicado que a xente o ceda. Creo que están... Moitas gracias. Segunda pregunta, considerando a problemática do aparcamento en verán, pregúntase por que desde a área de turismo non se propuxo unha liña de buses estival que facilitase o acceso á playa con horarios e frecuencias axeitadas, ou quizás o plan é fomentar o exercicio coa búscada de aparcamento. Nese tono de humor. Porque aínda que pareza que non, pois tamén o teño. Non, mira, sí que solicitou, o coste era uns 7.000 euros, e tamén se mirou os históricos de cando houbera esa liña e prácticamente non acudía casi, o sea, non había tanta demanda para crear este servicio. De feito tamén miramos cando houbera o tren turístico, que era canto máis poboación había, e acabouse porque non había xente para ese servicio. Eu, como concelleira, sería máis partidaria de habilitar unha área, bueno, unha liña de buses, pero sobre todo para a xente que o mellor necesita facer unha analítica, sabes, porque ir á playa, aínda que é moi importante, non é de primeira necesidade. Non sei se contestei a... Moitas gracias. Terceira pregunta. Nos últimos meses, numerosos veciños e veciñas trasladaronnos queixas de falta de limpeza nos colectores do municipio. Como cando pensa o goberno municipal solucionar este problema? Falamos cos operarios municipais e nos comentan que este é un problema reiterado no verán por dúas cuestións fundamentalmente, digo, os cheiros, non? Que ou ben as bolsas que se utilizan a veces rompen polas cuestións que sean e verten dentro, e iso fai que o cheiro no verán pois sea superior, e tamén ás veces, tamén me comentan os operarios municipais, que se tira directamente sin poñer o lixo. Por iso eu falaba antes do tema da pedagogía do reciclaxe. Claro, se un tira comida, desperdicios sin estar nunha bolsa perfectamente, vamos a decir que precintada, pois claro, logo no verán, con 20 e pico, 30 grados, pois eso en un día xa dá cheiro e en dous non digo nada, non? Por lo tanto,
Nosotros o que facemos é baldealos, cambialos habitualmente, intentar que os operarios municipales, e desde aquí agradecer o seu gran traballo, porque agora nos visita moita xente e se multiplica o seu traballo habitual coa recollida do lixo, dos enseres e demais, e teño que decir que durante o festival fixeron un traballo excepcional, todo con personal municipal, e iso é un traballo ingente que fixeron e para sacarlles o sombreiro e desde aquí o meu recoñecemento. A cuarta pregunta que nos plantexa o BNG, o señor Xal, relacionado cos colectores, nun pleno anterior, preguntounos polos colectores marróns que deberían estar en servicio en 94, comentouse que se buscaban solucións, pero ata de agora non vimos ningún colector novo. Está o Goberno municipal xestionando a súa adquisición e instalación. Si a adquisición non é o problema. O problema é que este tipo de colectores necesitan un camión que non vale o camión que temos nós, ningún deles. Tería que ser tales. Falamos con Mañón, falamos con Cerdido, falamos con Somozas, para intentar entre todos estes concellos que estamos por aquí, con Cedeira, intentar entre todos pois asumir o gasto que podería ser a mellor mancomunar ese servicio. Falamos yo tamén ao secretario municipal para ver de que maneira poderíamos artellar, porque isto é un gasto moi importante. Non é os colectores, ao final os colectores pois incluso veñen con subvención e demás. O camión que fai falla e logo a recollida de todo isto, pero estamos traballando conxuntamente con outros concellos da comarca para intentar solucionar este tema. Moeche, por exemplo, tamén yo comentamos e, estamos aí traballando no asunto. A quinta pregunta, sobre as charlas realizadas a principios de ano, concretamente a de Espasante sobre a senda peonil e a recollida de residuos en Abasteira, a veciñanza pregunta, houbo algún avance, señor concelleiro? Perdón. Este é un proxecto de máis de medio millón de euros, absolutamente inviable para o Concello, pero o propio autor do proxecto nos deu a solución, que é facer un convenio ca Diputación para que sufragar a maioría dos gastos deste proxecto. O que está ao final, que o que importa, se solicitou dito convenio á Diputación, estamos esperando a que nos contesten, porque todo o traballo que hemos feito hasta ahora, sobre todo intentar recoller as firmas dos veciños, se ao final non hai convenio, pois non vale de nada. Moitísimas gracias. Pasamos logo, seguidamente ábrese o turno de rogos e preguntas, cedendo a palabra aos voceiros que queiran manifestar algunha pregunta. Señor Marco Xal, rogo. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Penso que sí que quedou algunha pregunta sin contestar do pleno de maio. Preguntei naquel momento que como estaba o proceso de estabilización aquí no Concello de Ortigueira e dixo que me contestaría en xullo. Disculpe. Non pasa nada. Si me pode repetir a pregunta? Sí, que como está o proceso de estabilización do persoal aquí no Concello de Ortigueira. Perfecto. E logo decimos no pleno siguiente e demás, pero lle contestamos. Teño aquí un par delas, que, despois sobre a pregunta dos colectores deu-me a mesma resposta que en xaneiro. Agradecelle que me recorde a mesma resposta. Era por saber se había algún tipo de avance, pero grazas. A primeira pregunta que teño é a raíz das publicacións nas redes sociais do Concello de Ortigueira sobre o curso de socorrismo, onde afirmaron en 3 ocasións que o curso rematara o 18 de maio, o 26 de maio e o 8 de xuño. A nosa pregunta é por que a bolsa de contratación non se fixo ata o 10 de xullo? Consideramos que ainda é máis grave por que o servizo de socorrismo non estaba operativo para o Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira, como históricamente si se viña facendo cando se contrataban socorristas. Por favor, eviten repetir as declaracións do señor alcalde do 12 de xullo e expliquen cal foi o verdadeiro motivo. Gracias. Teño máis, por saber se iba a contestar ou non, pero xa vexo que non. Relacionado co servizo de socorrismo nos areais do Concello de Ortigueira, a xente trasládanos as seguintes preguntas. Por que hai unha caseta de socorristas que está afastada a máis de 200 metros do areal e que nin ten vistas á zona de baño e non está no areal con vistas ao mar?
Por que o persoal ten que empregar paus ou outros utensilios para pendurar as bandeiras e avisar do estado do mar? E por que as zonas de baño vixiadas nas praias non conta cunha zona delimitada con bollas amarelas como históricamente se realizaba? Teño máis? O 29 de maio anunciábase unha inversión de 50.000 euros para a mellora da residencia de maiores de Ortigueira, coa contratación das obras a cargo do Concello. Pregunta se vai facer algo o Goberno Municipal sobre os problemas estruturais nos dormitorios, baños e illamento, ou quedamos só co anuncio? E como vai a contratación das obras para a residencia? Mais, sabemos que están ao tanto das numerosas queixas por parte das persoas usuarias sobre a comida na residencia. Incluso fixeron unha comida con representantes das diferentes consellerías e representantes políticos da Xunta. Supoñemos que foi unha experiencia gastronómica reveladora. Despois de escoitar as queixas dos residentes e das residentes, poderían compartir connosco a súa opinión sincera sobre a comida que ali lles ofrecen e se desde o Concello desde o Goberno Municipal poden facer algo para mellorar a calidade do servizo do catering. Por exemplo, utilizar a cociña e o forno que xa teñen na residencia para preparar a comida a diario e así mellorar a calidade e satisfacer os nosos maiores. Teño máis por aquí. Canto lle custa de media ao Concello de Ortigueira cada quilómetro de roza de pistas? Despois do Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira, e con Ortigueira e Luama con sinais e paredes pintadas, algunhas cunetas con lixo, barandas estropeadas que xa estaban antes, pero agora ainda peor, e un sinfín de máis mobiliario público en mal estado, ten pensado o Goberno Municipal algún tipo de actuación para a limpeza, mantemento e conservación dos espacios públicos? Pregunta sobre as publicacións que saíron esta semana sobre os parques eólicos Badulac e Barqueiro. Isto porque, recórdome dunha cousa que me dixo en agosto que me fixo, non sei se gracia ou non, pero teñen pensado presentar finalmente o recurso de alzada ou ir ao contencioso administrativo como dixeron e reafirmaron nos plenos do verán pasado ou só ten pensado encadearse os eucaliptos para paralizalos? Teño rogos, non sei se queren preguntar antes ou... Sigo. Con rogos. Rogamos que se aborde a necesidade de mellorar o mantemento do parque automobilístico do Concello. Chegaron nos queixas de que había algúns vehículos que se lles ve un evidente deterioro e, polo que nos comentan, necesitan atención urxente para garantir a seguridade e eficiencia dos nosos servizos. Outro rogo. Sabemos que a Axenda Cultural de xullo do Concello de Ortigueira non é para tirar foguetes, pero ainda así, os paneis informativos das parroquias seguen atrapados en xuño. De novo, isto é como a historia que se repite en cada pleno, rematamos outro mes e os paneis ainda non foron actualizados. Parece que a desidia e o pasotismo que tanto criticaron no pasado agora é a súa especialidade. Solicitamos e rogamos, unha vez máis, que actualicen os paneis a tempo e informen a veciñanza sobre as actividades culturais mensuais. Pídese tamén que se proceda á rehabilitación e limpeza dos parques infantís, tanto no casco urbán como das parroquias, pois a maioría están nun estado lamentável de conservación. Fixémonos eco das queixas da veciñanza de prácticamente todas as parroquias do Concello. Levan semanas pedindo en redes sociais, segue tamén que as diferentes concelleiras e concelleiros, incluso da oposición, que se rocen as pistas. Hai quitamedos, sinais, etc., que xa non se ven porque están tapados de maleza. Rogámosles que fagan caso ás demandas da veciñanza e comecen as rozas das pistas. Relacionado co anterior e xa o último, tamén rogamos que fagan un exercicio de mantemento e conservación na Lagoa de San Martiño, pois a pasarela ten táboas en mal estado, hai tramos nos que faltan, etc. Están sendo bastante perigosas. Moitas grazas. Gracias, señor Xal. Moitas gracias, señor alcalde. Eu teño dúas preguntas e despois varios rogos, entón, tamén vou facer un pouco todo xunto. A primeira pregunta era para a señora Rego, confío que me conteste porque é simplemente un sí ou un non.
A pregunta é se solicitaron a ADEAC que visitaran algunha praia de Ortigueira este verán de cara á obtención da bandeira azul para o ano 2025. Contestar eu, falei coa Xunta de Galicia e o ano que ven intentará Ortigueira ter varias bandeiras azuis. Bueno, isto non sei se o sabe, pero non o xestiona a Xunta de Galicia. Isto o xestiona unha asociación que se chama ADEAC, que é coa que hai que falar para a obtención da bandeira azul. A Xunta de Galicia o único que fai é... Estamos nos trámites das dúas, non solamente para Ortigueira, sino... Moi ben, eu dou por feito que non o fixeron, non? Coa contestación que me dan, porque o prazo para esta solicitude para a bandeira azul do ano que ven remataba o día 30 de xuño, co cual, se non o fixeron, xa lles digo eu, xa yo adiante, que no 2025, por moito que fale coa Xunta, non vamos ter ningunha bandeira azul. Ben, outra pregunta. Nos comentan dende a organización do Pride Despasante, tamén é para a señora Rego, supoño que tampouco me quería contestar hoxe, pero seguramente a xente esperará 2 meses. Me comentan dende a organización do Pride Despasante, nos din que como é posible que para o Pride Despasante lles dixeron que non se podía colaborar con eles porque non había cartos, bueno, pois eles ven que estes días precisamente hai un montón de festas e de festexos donde sí que colabora o Concello. Entón, me preguntan por que para eles non e para o resto sí. Se me quere contestar, pois... Usted está enterada de canto se financiou po Pride Despasante? Eu lle traslado o que me traslada a organización. Dígalle todo. Pregunte, usted se quere, canto lle aportaron... Conteste vostede o que quera contestar. Foron 6.000, 5.000... Do Concello? Pero non do Concello. Do Concello? Gracias á gestión do Concello, puidose facer o Prime. Gracias ao Concello de Ortigueira e a xestión da Consellería. Antes as consellerías da Xunta de Galicia non daba ningún. E usted que prefire, que os gastemos o Concello ou que o gaste a Xunta? Eu estou preguntando. Sí, pues elas falan da colaboración do Concello, non falan da colaboración da Xunta. A colaboración do Concello foi ca todo momento trasladouse a memoria informativa á Consellería de Igualdade, fixéronse a través do CIN charlas, obradoiros, exposicións, carrozas, quédame algo, Protección Civil. O tema sempre, e o fixemos neste pleno, sempre que a Administración Superior poida darnos cartos para calquer tipo de actividade e que o Concello de Ortigueira o aforre, nosotros e eu vou estar aí. Iso é o que fixemos co Pride e con outras cousas. E con a Feira da Mel coa carpa e con outras historias. Se a Administración Superior, sea a Diputación, ou sea a Xunta, ou sea o Goberno de Estado, como no festival, ou cando sea, este alcalde vai a ir a pedirlle a igualdade a donde sea. E dentro do Concello, o CIN traballou arreo no Pride Despasante. Protección Civil tamén. Prestamos as carrozas. Todas esas cuestións, a parte dos municipais, etcétera, etcétera, porque sabe vostede que cando vai un evento masivo, pois hai unha logística. Pois todo iso o aportou o Concello de Ortigueira, que é dicir, os veciños e as veciñas. Por lo tanto, eu entendo que vostede ten que dicir estas cousas, pois está ben, é unha labor política, pero xa lle repito, sempre vamos a buscar a financiación na Administración Superior para evitar que os veciños e as veciñas de Ortigueira teñan que poñer os cartos. E se é a Xunta, mellor, e se é a Diputación, mellor, e se é o Goberno de Estado, mellor. Non hai nada máis que dicir. Moi ben, continúo entonces. Ben. Paso aos rogos. No pasado pleno fixemos un rogo para que arranxasen as xardiñeiras de Loiva que están frente ao Galeón. Xa pasaron 2 meses, as xardiñeiras están igual ou peor. Volvolles a facer o rogo, a señora Rego xa nos dixo daquela que xa sabía perfectamente o estado desas xardiñeiras e que nen nada se as iban a mañar, pois, bueno, xa lle digo, estou lle facendo un rogo, eu lle pediría que non me interrumpise. Pero estou lle contestando o rogo. É que é un rogo, non é unha pregunta. Eu lle faigo o rogo, se o quere atender ben, e se non o quere atender, pois xa será cousa súa. Segundo rogo. Perdón, un momentiño, pode ausentarse. Rogolles que, o comentaba tamén o concelleiro Marco Xal, rogolles que intenten solucionar e mellorar
a comida que se lles dá aos usuarios da residencia Dolores Díaz Dávila, xa que, efectivamente, son moitos os usuarios que se queixan da calidade da comida. Eu xa sei, entendo que iso depende do consorcio e non do Concello, pero por iso, pois, lle rogo a vostede, señor Calvín, que fale co seu partido para que se mellore canto antes este servicio. Non é o meu partido. O Consorcio Galego, se non o sabe, yo digo eu, o Consorcio Galego é un consorcio que está estipulado ben do tema do BNG no seu momento e é un consorcio, por exemplo, hai un presidente e demais, non é de ningún partido, é da Xunta de Galicia. É que vostedes equivoca sempre as cuestións. A Xunta de Galicia é a Xunta de Galicia de todos. O consorcio é dos galegos e das galegas, non de ningún partido. Ben, pois, entonces fale co partido que queira e intente solucionar este problema que teñen os usuarios da residencia. Se non quere falar co seu, pois fale cos demais. Fale con quen queira, pero fale con alguén para que se solucione este problema. O Consorcio Galego. Terceiro, rógolles tamén que para o próximo ano organicen un pouco mellor o traballo e o servicio dos socorristas. En primeiro lugar, empezar o 15 de xullo é moi tarde. De feito, vostedes, na memoria que presentaron á Xunta de Galicia, propoñían o 15 de xuño para que empezaran, e o fixeron un mes máis tarde. Encima, cando comenzaron, como decía tamén o concelleiro, non tiñan nin bandeiras, nin onde colocalas, nin botiquín, nin absolutamente nada. Non teñen as praias balizadas, polo que non se sabe cal é a zona vixiada, nin a que non o é. Tampouco teñen aínda embarcación, levan 13 meses, non empezaron onte, isto non é do ano pasado. Levan xa un ano, xa podían ter todo isto mirado. Non teñen aínda embarcación de apoio, supoño que virá en setembro e pasará xa directamente a hibernación. Xa non digo nada, ou digo, das desafortunadas declaracións que fixo vostede, señor alcalde, sobre a ausencia de socorristas durante o festival, pola que penso, porque aínda non o fixo, que lles debe unha desculpa pública tanto aos visitantes do festival como aos veciños de Ortigueira aos que esas declaracións, desde logo, non os representa, e, por suposto, a todos os socorristas que durante moitos anos, históricamente, traballaron arreo e sin descanso durante moitos festivales. Por certo, unha pregunta retórica, se queren. Quen é o responsable dos socorristas? Non sei se a señora Rego, non sei se o señor alcalde. Ninguén lles dixo que teñen que facer, eles sábeno, pero ninguén llo dixo, que teñen que facer un informe diario coas distintas incidencias que teñen que atender. Tamén lles digo, e o demostraba antes o concelleiro, o señor Xal, que aquí na oposición teñen xente que traballou no servizo de socorrismo durante moitos anos, que lle estendemos a man, que nos teñen a súa disposición se é que a queren coller para mellorar o servicio, tanto este ano como nos próximos anos, porque ao final o importante e o que todos queremos é que ese servicio funcione o mellor posible e que a seguridade, sobre todo, nas nosas praias, sexa tamén a mellor posible. Rogo tamén sobre os aparcamentos, as beirarrúas e as autocaravanas. Rógolles que controlen as autocaravanas que aparcan e acampan, bueno, basicamente onde lles dá gana, moitas veces en zonas que non son ni siquiera aparcamentos. Nestes días vemos autocaravanas no porto onde se supón que debería ser unha zona peonil. Eu descoñezo se a competencia nese lugar, pois se é de Portos de Galicia ou se é do Concello, pero no caso de que fose de Portos de Galicia, o Concello sí que debe denunciar esta situación ante a autoridade competente e, dende logo, evitar que as autocaravanas continúen aí aparcadas. Como mínimo, penso que a Policía Municipal debería informar a eses propietarios e pedirlles que deixen de estar aparcados nesa zona porque non está permitido. Tamén lles rogo que se controlen os vehículos que continuamente suben ás beirarrúas para poder facer os recados o máis cerca posible do sitio ao que queren ir. Eu, o outro día, como anécdota, iba camiñando por unha beirarrúa e tuve que apartarme da beirarrúa porque viña un coche camiñando, iba un coche circulando por riba da beirarrúa. Entón, rogolles que controlen un pouco ese tema. Tamén lles rogo que para facilitar o aparcamento nalgúns sitios, por exemplo, daqui do propio centro de Santa Marta, que sinalicen aqueles lugares onde si hai prazas de aparcamento, como pode ser a Madalena ou incluso na rúa Juan Luis Pía, que normalmente sempre hai aparcamento libre, pois sinalíceno para que a xente saiba que ali poden aparcar sin problema. E voulles facer un último rogo relacionado co tema da seguridade. O desgraciado accidente que pasou outro día no Banco de Loiva
poderían, dende logo, ter pasado con calquera outro goberno e en calquera outro momento. Non quero, por suposto, responsabilizalos ni moitísimo menos a vostedes. Pero sí que creo que é algo que nos ten que facer reflexionar a todos. O Banco de Loiba é un lugar ao que nós, como Concello, como Administración, estamos chamando á xente para que o veña a ver e para que o visite. E o estamos promocionando como reclamo turístico. E, polo tanto, somos, como Concello, como Administración, responsables das condicións nas que os turistas están nese lugar e, por suposto, responsables do que ali ocurra. Evidentemente, despois do pasado, pois hai que plantexarse mellorar as medidas de seguridade. Outro día, noutras desafortunadas declaracións, o alcalde dicía que era un sitio seguro. Evidentemente non o é, a vista está. Estou convencida de que tampouco hai unha solución única, nin unha solución exclusivamente mellor para a mellora da seguridade. Eu non sei se a solución é vallar, ou se é sinalizar mellor, ou se é controlar o acceso, ou se é poñer un límite físico, ou se é ter unha persoa ali controlando, ou se é rentranquear o banco. Non sei cal é a solución, pero sí que creo que algo hai que facer, porque tamén estou segura de que se en vez de ser pois un home foise un neno, seguramente a preocupación pola seguridade sería todavía maior do que xa é. Non podemos fialo todo á responsabilidade de cada un, porque xa non é unha cuestión de responsabilidade personal, senón da posibilidade de que ocurra un accidente, de que haiba dous nenos xogando, que se empuxen, e, por desgracia, o accidente aí, pois seguramente será mortal, como xa ocorreu. Hai outros temas de seguridade que penso tamén que temos que adoptar de cara aos próximos anos. Por exemplo, na celebración do Festival Celta e na acampada, que é un lugar no que moita xente se xunta e hai varios perigos recurrentes que nunca se fixo nada. Tampouco neste caso quero responsabilizalos a vostedes que levan pois pouco máis dun ano. No resto dos gobernos tamén había eses perigos e tampouco nunca se fixo nada. Pero penso que agora que gobernan vostedes, pois hai certas medidas que se poderían tomar de cara a mellorar esa seguridade e evitar que ocurran accidentes nos vindeiros anos. O primeiro, evidentemente, é a presencia de socorristas durante o festival, non vou a redundar no dito. O segundo, que a min pareceme moi preocupante, é a de controlar os lumes que se fan na acampada, porque son lumes totalmente descontrolados nun ambiente no que hai moitísima xente, nunhas condicións que seguramente non son as óptimas para controlar eses lumes que se fan, e no momento que ese lume prenda en calquera sitio, pois a desgracia que pode provocar eso, pois, bueno, é inimaginable. Acabará con festival, co Pinar, con Ortigueira e con todo o que levamos, con todo polo que levamos traballando tantos anos. Por certo, ao fío desto, o hospital de campaña do que presumiu na inauguración do festival, creo que ninguén o viu por ninguna parte. Lle solicito e lle rogo, ao fío deste tema da seguridade, que a nós polo menos nos preocupa bastante, que abra unha canle de comunicación entre todos os partidos que conformamos o pleno, a través do que queiran, a través dunha xunta de portavoces, a través dunha xuntanza de concelleiros, a través da figura que a vostedes lles parezca mellor, pero que todos nos poidamos reunir e que todos lles poidamos facer todas as propostas que podemos ter de cara a mellorar a seguridade no noso concello e nos eventos que organizamos. Evidentemente, a partir de aí, a decisión do que se faiga ou non se faiga será súa, porque son os que gobernan, pero nós, polo menos, estou segura de que o resto dos partidos tamén temos algunhas solucións e propostas que aportar, e nos gustaría pois que nos escoitasen, que nos reunisen. Estou convencida ademais de que pois 13 pensamos máis que 4 ou 5, e que de todo o que digamos seguramente sacarán vostedes cousas interesantes para aportar nas próximas edicións do festival ou nos casos como o tema do Banco de Loiba. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu teño unhos rogos e unhas preguntas. En primer lugar, así, voulle preguntar rapidamente, porque vexo aquí aos veciños no público, é algo que me preocupa e que falta o noso compromiso como concello. E no 2022 redatouse un proxecto para facer un espacio coberto no aparcamento da Madalena. Ese proxecto redatouse, pagouse, trouxose a pleno para executar a obra con cargo a remanente. Non se iu adiante porque votaron en contra, votou en contra o Partido Popular, votou en contra
a señora Rego tamén, non puido sair adiante no 2022. No 2023 había cerrouse 2022 con 1.800.000 euros de remanente, cerrase 2023 con 3 millóns de remanente e o espazo coberto no aparcamento da Madalena sigue sin facer. É un compromiso que temos do goberno anterior. Se queren cumplir con el, cumplan. Se non queren cumplir, a responsabilidade é súa. O que lle pido é que traigan a pleno con cargo a remanente este proxecto, que se pode executar perfectamente pola cantidade que é. O noso voto públicamente vai ser a favor, porque é algo que nos piden os veciños deste barrio, un barrio unido, un barrio que lles gusta facer as súas festas e estar ali, sobre todo ahora en este tempo. E nos gustaríanos e rogámoslle que o traiga a pleno para aprobalo e para que se lles poida facer esta zona de espazo coberto. Voulle contestar xa, porque... No, espere, por favor. No, poido contestar. No, gustaríame que non me interrumpira e conteste despois o que quere contestar. Sí, moi ben, pois pareceme moi ben, porque se non o facemos agora e vai ao pleno ordinario do mes de setembro, posiblemente non se de feito executada antes do 31 de diciembre. Se non se executa antes do 31 de diciembre, non se pode pagar con remanente. Despois lle contesto. Moi ben. Ese é algo que me preocupa, que me gustaría que adquirira o compromiso. Despois, por outro lado, tamén lle quero dicir, a calle Nueva, como chaman Espasante, estáse cerrando a mediodía e pola noite. Non hai decreto. Eu non vi ningún decreto que ordene o peche da calle para facelo peatonal por tramos horarios. Pode nos causar un problema, e pode causar un problema ás persoas que están facendo o corte da calle, o establecemento de hostelería, porque estáse facendo ilegalmente. Logo, non hai ningún decreto, ningún orden de alcaldía para que se este cortando. Están acortando os veciños directamente. Un día vai haber un problema. Entonces, se pode ser mañá, mañá non, que é sábado, pero senón o lunes, ou cando poidan, decreten rápido, porque se hai un incidente estamos descubertos. A señora secretaria me dice que non hai petición en ese sentido, pero falaremos cos hosteleros, a ver que... Non lle pideu o hostelero... Fíxose todos os anos e eu firmei decreto todos os anos. Eu lle digo que lle acabo de preguntar a secretaria se hai petición, e me comenta que non. Moi ben, vostede verá. Todos os anos se fixo, Valentín. Bueno, ese é o segundo rogo. Por outro lado, tamén lle rogaría que, por favor, que axilizaran o desbroce de pistas que está todo o Concello, a maior parte do Concello, en mal estado en todas as parroquias. Falamos de que cuidamos moito as parroquias, pero as pistas están sin desbrozar. Onte mesmo me falaban da pista que vai de Borreiros, Folgoso e Adorna, que non se pode transitar. Ou tamén a pista en Mera, a pista da Santiña, que tamén está desfeita por unha saca de madeira e que tampouco se pode circular. En Mera, a pista da Santiña. Logo vin outras pistas que quedaron os proxectos feitos, están totalmente deterioradas. A pista do Monte, en Senra, a pista de Quintá, que vai de Quintá a Construventa, a pista de Santa Valla, a pista de Corbelle. Todas estas pistas que quedaron aí, que a financiación conseguida, co diñeiro conseguido, está a executar, non entendo por qué. Entonces, logo, por favor, póñanse con isto, porque está o diñeiro reservado para facer estas obras. Son obras conseguidas e financiadas con diñeiro da Diputación. Despois, por outro lado, tamén nos din que en esta temporada que hai moitos cans soltos nas praias. Tamén hai que facer algo neste sentido. A ver, hai cans que non teñen ningún problema e que poden estar no medio da xente, e outros que non, ou que se descoñece, ou que incluso hai nenos ou persoas maiores ou calquer persona que lle ten medo a un can de por sí. Entonces, temos que facer algo nese sentido. Despois, de momento non me interrumpa. Despois contestamos ás preguntas. Vale. Despois tamén, por favor, tamén lle quero dicir, por todo Ortigueira e tamén por Espasante, e sobre todo, na playa moitísimo, hai moitas pintadas nas paredes, moitísimos grafitis nas paredes. Eso dá unha imaxen do noso pobo, pois, moi mala. Igual, que se tive autorización, de alguna forma, para facer o grafiti que se fixo na fachada, moi bonito, e doulle esa noraboa por eso. Un mural. É un mural,
igual que se fixo nunha propiedade privada, con fondos públicos, tamén podemos facer noutras fachadas que son privadas a limpeza con fondos públicos. Igual, exactamente o mismo. Eu non puiden porque non me deixaban, pero se a vostedes lle deixaron facer eso nunha propiedade privada, o resto do pobo tamén se pode beneficiar desta condición. Sí, exactamente igual. Vamos a ver, despois, a recollida de basura, por favor. Igual que lles puxen outro día en redes sociales, insistan en isto. Insistan que a recollida de basura ten que ser máis intensa, sobre todo nesta época. Si ten razón que hai establecementos de hostelería e que botan directamente o cubo no contenedor. Hai que tomar medidas, quizás en ese sentido, eso non pode ser. Pero tamén en outros sitios eu vin que se tarda moito en limpar os contenedores. Nós, cando estábamos en goberno, trouxos un camión por 2 veces, creo, para o que é a limpeza dos contenedores con agua quente. Eu digolle que, polo menos unha vez ao ano ou 2 veces ao ano, podese facer, é moi rápido, é meter o contenedor, lavas a presión con agua quente e quedan todos perfectos. Por outro lado, eu creo que no polígono cae moito contenedor vacío. Logo podese sustituir os limpios do polígono vacíos polos sucios que hai, como fixeron o outro día en Loiba, o día seguinte ou no mesmo día de facer a publicación eu en redes sociales. Despois tamén lle quero dicir o seguinte: preocúpame a situación económica do Concello. A situación económica do Concello é a seguinte: estamos a 25 de xullo, e 25 de xullo ten 5.447.512 euros de gasto, con os ingresos de 6.045.019 euros. Esa é a situación. Isto supón un 90,11% de gastos con respecto aos ingresos. 6.045.019 non é o presuposto municipal. O presuposto municipal son 6.300.000. Estarían nun 86,47% de execución. Quédalle, para finalizar o ano, un 13,53% do presuposto. Isto supón en cartos 852.488 euros. De nóminas, solo, ten 1.080.000, porque son 3 meses máis unha extra. Mas ten que pagar todas as horas extraordinarias que fixeron os traballadores no verán. Logo, 852.488, xa solo de nóminas son 1.080.000, nómina solo. Despois ten o resto de gastos: gasoi, electricidade, averías e todos os gastos correntes que ten o Concello. Gustaríame saber, porque nós estamos lle pedindo, pero gustaríame saber de onde vai sacar. E tamén, como lle dixen antes, de remanente quedalle 1,5 millón de euros. Este ano ainda pode salvar se trae a pleno con remanente. Para o ano seguinte, como vai facer? Xa se verá. Pedirei yo á Xunta, que non ten, ou pedirei yo á Diputación que me dar o que me día. Bueno, non se queixen da Diputación. Da Diputación van a recibir, pois, máis de 3 millóns de euros, ou 3 millóns de euros, 2.300.000 en breve. Unha parte deso irá para gasto corriente, e o resto, pois, veremos a ver como fan. A xestión económica do Concello é pésima. Vostedes, o ano pasado, presentaron un informe de Segundín, da señora interventora, donde decía que no mandato anterior que hasta as datas non lles quedaban nin para bolígrafos. Gustaríame que a señora interventora nos fixera o mismo informe este ano. O mismo informe. A ver se nos queda para bolígrafos ou non. Señora Rego, usted está me interrompindo continuamente e desagrádame, porque que eu sepa, vostede fai goberno co Partido Popular, sei que non lles gusta o que estou dicindo, que sepa vostede non ten ninguna tenencia de alcaldía, que sepa vostede a concelleira de turismo, non sei que ten que ver vostede na parte económica e da cal estou falando na miña intervención, non entendo para que me este interrompindo continuamente. O que lle pido é que manteña a educación, se pode, que é difícil, pero que a manteña. Cíñase aos rogos. Eu teño que defenderme. Voulle dicir, señora Rego, voulle dicir, por que non se continuou a carretera do Picón hasta Esteiro? E para que? Para sacar madeira ou que hai ao final de Esteiro? Non entendo o que hai ali. Pero bueno, logo ten o estreitamento da Peneliña. De un en un. O estreitamento da Peneliña.
Falouse cos veciños, falouse con Estafeta e falouse con Carmen. Nominativamente, digo os nombres. Fale con eles a ver se deixan tirar os muros. Pero fale con eles, porque eu decidí non facer a ampliación, non facer a ampliación e non tirar eses muros, porque o muro que hai enfrente, que é dunha casa antigua, de granito, non se podía tocar. Usted fale con eles a ver se se pode facer, e faigo vostede, porque eu negueime a tirar os muros dos veciños. Se se tira un, tamén se pode tirar o outro. E defendinos no seu momento. En canto a señales da carretera de Diputación, vostede mismo di, é carretera da Diputación. É Diputación quen pon as señales, non os pon o Concello. Bueno, despois tamén lle quería dicir ao señor Ponce que marchou o saneamento da aldea de San Juan. A Diputación pode, se vostede confía na Diputación que lle vai dar 400.000 euros para o muro de San Roque, cousa que dudo, como lle digo, porque duda que lle vai dar 300.000 para facer o saneamento da aldea. Non dude, se por unha cousa di que lle vai a dar, o mellor pola outra tamén. É a carretera da Diputación. É a carretera da Diputación. Estamos esperando a que nos contesten. O compromiso que tiña comigo aí era que sí que se iba a facer, espero que se faiga, pero xa o poderían ter feito porque levan, como lle digo, 13 meses. Permiso. E para finalizar, señor Valentín, voulle dar uns datos políticos. Voulle dicir que vostede non ganou nada. O Partido Popular en Ortigueira tuvo 10 concelleiros con Antonio Campo Fernández, 10. Ten vostede 5. Así levan desde o 2015. E ten 5 hasta ahora sin gobernar e sin que lle pase factura. Pero cal é o rogo? Estou falando que vostede non me deixou falar antes, estou falando ahora. Que me deixe falar e que me deixe explicar isto. Que me deixe explicar esta situación, que tamén é política, tamén podemos falar disto. Pero siga co rogo. Bueno, pois o rogo é o seguinte. Vostede desde 2015 ten 5 concelleiros. O Partido Socialista parteu de 3 concelleiros no 2011, 6, 7, 4 por 3 expulsións, 6, 3 que se incorporan novos, e temos 4. Estes que nos faltan a nosotros, que nos ten vostede? Vostede ten 5. En todo caso terá primeiro Ortigueira 2 e a señora Rego 1. Bota as contas. Bota as contas porque a mí as contas súas non me salen. E como lle dixen antes, en 40 anos de goberno do Partido Popular, máis 13 meses que leva vostede, vais a comparar con os outros que votamos 8 anos? Home, por favor, a ver o que consigue vostede. E vou dicir unha cousa que teño aquí, tamén non acabei todavía. Vostede, gustaríame que me dixera canto lle costou o festival, o Concello, exactamente. Por un lado, se vostede di que o pobo está tan limpo, que o Pinar está tan limpio, as dunas están tan limpas, vostede non vai por ali. Por que non vai a mirar cantos papeles, cantos excrementos, como está o Pinar de Ortigueira? Como está? Donde está limpo o Pinar de Ortigueira? Donde está limpo o pobo de Ortigueira se nunca tan sucio estuvo? O único sitio que hai limpo no Concello de Ortigueira é Espasante. O único sitio que se pode dicir está limpo, reconozo que está limpio. O pobo de Ortigueira, o núcleo de Ortigueira, que son as festas para lunes, é unha auténtica porquería. Calle a calle. E vamos a pasar na procesión o lunes e o martes e mire po suelo. Que o vai a ver. Como está todo cheo de grasa, todo cheo de suciedade. Nunca así estuvo o Concello. Nunca así estuvo. Pero, bueno, vostede, como queira, eu digo unha cousa. O que tolera o desorden para evitar a guerra, primeiro ten o desorden e despois vai ter a guerra. Nada máis. Moi buena frase, señor Muras. Sí. Quere comparar vostede co señor alcalde neste momento, de momento, vostede o que leva o top é en que non foi capaz de aguantar unha maioría absoluta nin tampouco de ter unido o seu equipo. Iso por 2 veces. E sempre, como vostede será, botarálle a culpa aos demais. Con referente á iglesia, con referente á capilla de... Ai, Jesús, a capilla. A carretera de Loiva, se vostede considera que 3 vivendas turísticas non teñen que ter ampliación de carretera, é que viaxa moi pouco por o Concello, pola parroquia de Loiva. E seguramente cando foi... Non foi gracias á súa xestión, señor Muras. Usted sabe que eu son asidua e esa xestión xa estaba gestionada de antes. Sí, señor Muras. Sí, señor Muras.
A carretera non, hombre. A carretera dixenlle eu que tiña que chegar hasta Esteiro, porque toda a xente de Loiba que non ten boa accesibilidade para Dupicón vai a Esteiro, como a toda a vida. Como a toda a vida. É máis, recordo a conversación perfectamente cando vostede dixo a onde chegaba a carretera da Diputación. E eu dixenche a Esteiro, concretamente a casa de Antón Pena. Pero hai máis viviendas turísticas seguindo, sabe, seguramente. Hai máis viviendas turísticas. Con referente que había na Penela non tiramos dúas casas, pero entre ceja e ceja houve que tirar o muro que era patrimonio. Ese era o que había que tirar, verdad? Fixose un proxecto que non se sabía nin onde estaban os pozos das vivendas. E non é competencia ou minta a Diputación cando me di que a proposta da señalización foi súa. Sí. Entonces, minte usted? Ou minte a Diputación na señal da rotonda, que as houbo que modificar porque a veciñanza non quería, porque había unha autorización de prohibición? Non ten o uso da palabra, señor Muras. No, pois entonces vostede, además foi unha conversación, porque eu solicitei que esa señal non podía estar así porque era competencia do Concello. E sabe que nos dixo? Foi o anterior goberno quen decideu poñer esa prohibición. Pois se non falen cos seus da Diputación, que son do mesmo color, que llo expliquen. Porque ao mellor non se enteraron vostedes tampouco. Mire, leccións de moralidade, señor Muras, señor Cao, as xustas. Sí, hai moito tempo que nos conocemos. Moitas gracias, señora Rego. Por favor, para contestar, señor Cao, non está no uso. Señor Cao, non está no uso da palabra. Señora Rego. Arrieros somos. Señora Rego. Procure non encontrarse. Para contestar a pregunta do señor Muras do tema da Madalena. Señor Cao. Señor Cao. Por favor, non me grite, Por favor, o seu turno de palabra. Non ten o uso. Segunda chamada a orden. Para contestar a los vecinos de la Madalena, que veo o seu presidente a falar comigo, e eu non fago como a vostede, eu os levo onde están os técnicos. E os técnicos lle explicaron perfectamente ao presidente como estaba a situación. Clarísimamente. Non eu ningún político, non, os técnicos funcionarios, que non son políticos, son técnicos. E xa lle explicaron ao presidente o que había, punto por punto. E se foi el señor presidente sabiendo lo que había. Non por el político, non. Como está vostede aquí facendo un sketch político, non, polo técnico, que non minte, porque non ten por qué. Por lo tanto, o que vamos a facer, e xa lle dixemos ao señor presidente, traelo a pleno aquí, nos siguientes, se é extraordinario, pues, que seguramente o haberá, un extraordinario, aí virá con esa partida presupuestaria e con ese proxecto. E se todos estamos de acordo, se votará favorablemente. Eso, antes de que vostede contara aquí esta película que contou, eu xa lle falara ao señor presidente da Asociación de Veciños. E el llo pode manifestar. A segunda cuestión que lle vou a comentar sobre os desbroces. Pregunta vostede os desbroces tal. Mire, vostede tiña un conductor para 2 tractores. E agora nosotros temos 3 conductores e 3 tractores. Non sei se nota ou non se nota, pero eso é faltarlle o respeto aos traballadores municipais. E por aí non paso. Son 3 espectaculares traballadores. Con 3 máquinas. Vostede tiña 2 tractores e un conductor. Vale, esa é a súa xestión. 2 máquinas e un tractor. E logo lle daba vostede, a sabe Dios quen, que desbrozara por aí. Esas son as cuestións que ten vostede en este cuestión. Vostede non ten o uso da palabra. Eu respeteino e deixeino falar, verdad? Pois agora estou falando eu. No sketch que fixo vostede sobre o tema da política, tamén lle vou dicir unha cousa. Vostede aínda non leu os datos. O pobo de Ortigueira votou que non quería máis Muras. Non quería máis Muras, nada máis. Eso foi o que sucedeu, pero leo así, e ao mellor na próxima dicen que sí, ou que non, ou sabe Dios que respete o dictamen popular, o que fai a xente e o que vota. E por que o vota? Faiga a autocrítica en lugar de buscar nos demais os problemas. Iso é o
o que ten que vostede, en lugar de buscar frases rimbombantes que a nada tal. Sobre o tema dos socorristas, é algo moi importante que a mí me gustaría tamén contestar, claro, por suposto. Nosotros o que fixemos foi, había un problema, non da hora, nosotros o levamos a varios plenos extraordinarios cando estábamos na oposición, e para nosotros era un problema capital. Non solamente era así, sino que durante 8 anos, eu levo en política 5, non houve aquí socorristas, ou había un, ou había dous, ou ningún, que era a maioría das veces. Bien, agora o que fixemos foi ver onde estaba o problema, como facemos sempre, e vimos que sin titulación era imposible ter socorristas. E foi o que conseguimos, o curso. 25 persoas fixeron o curso, se titularon, e poden hoxe 10 personas de Ortigueira, do Concello de Ortigueira, están sendo socorristas nas playas de Ortigueira. Se alguén desta sala eso non o ve ben, pois que levante a man. Polo tanto, non ten vostede uso da palabra. Polo tanto, eso é o que hai. Este ano hai 10 socorristas nas playas de Ortigueira. O ano pasado non había ningún e así sucesivamente para atrás. Polo tanto, este ano eso é así. Aínda que vostedes queiran decir que a realidade é malísima, que é normal, vostedes son a oposición e esa é a situación, pero non o é. Non o é. Nin económicamente, nin políticamente, nin a nivel tampouco da crispación que había antes na calle. Tampouco a hai. Polo tanto, eu estou contento de que estas cousas sean así e de que unamos as veciñanzas e que falemos con elas e que saian adiante os proxectos. Señor Cao, non para vostede e non me gustaría telo que votar. Lle estou dicindo que non ten vostede o uso da palabra. Non me gustaría votalo como me votaron a min varias veces nas outras ocasións. Polo tanto, eu o que teño que dicir aos señores veciños e veciñas é que moitas gracias, porque o Festival de Ortigueira deste ano foi un festival moi interesante e moi ben levado polos operarios municipais, que sí, e non llevou a tolerar que diga que estuvo sucio, porque non foi verdad. Non, diga vostede o que queira, pero non foi verdad. E aquí veñen 100.000 personas ou máis, a un pueblo de aínda non 6.000, cos servicios pa 6.000, e aguantamos todo iso e o facemos coa mellor da dignidade, sacando un festival adiante moi bon. Non eu como alcalde. Por primeira vez houve un comité que foi o que dixo como tiñan que salir as cousas. E iso foi o que se fixo. E despois, no ámbito da seguridade do festival, por primeira vez, a parte do ano pasado, hubo unha UBI medicalizada. Non se puido traer finalmente o que foi o hospital de campaña, porque o responsable da UBI medicalizada non lle deu tempo de gestionar os recursos sanitarios. Se non houbera tal, por primeira vez tamén na historia, estuvo na mesa o PAC, representado polos médicos. Nunca se falara con eles, nunca na historia. Por lo tanto, tal, os incendios, este alcalde pideu unha motobomba e unha cuadrilla a maiores das que xa temos no polígono. Por lo tanto, non pense vostede que as comisións de seguridade que facemos non están para velar por esas cuestións. Por tanto, eu lles diría que respeto ao traballo profesional da xente, dos policías municipales, do Grumir, do GES, de todos os que participan en todo isto, e de sacarlle o sombreiro ao personal facultativo do noso PAC, que exponencializa a xente que trata todos os días do festival. Por lo tanto, que non me digan e non tiren pedras contra o tellado. E sobre o Banco de Loiba, se ve vostede hoxe ou ontes en Noruega, no acantilado de 500 metros maior que hai no mundo, tamén se despeñou ontes unha señor. Que sucedeu? Pois que Noruega, como país, non como concello, como país, dice que non puede, non é un sitio no seguro, porque haya un accidente. Nosotros estamos requiriendo que la gente venga al Banco de Loiba como reclamo turístico, pero yo no le voy a tolerar que diga que no es seguro. ¿Por qué no es seguro? Si se hace una foto en el banco, ¿cuál es el problema? No hay ningún problema. Hay señalizaciones diciendo que el acantilado es peligroso, pero eso lo sabemos todos. Eso lo sabemos todos. No podemos estar vallando cuántos kilómetros de costas tenemos. Es que a veces la política no es solamente tirarle la piedra al que está en ese momento. Yo no le hubiera tirado para nada en una cuestión de este tipo de responsabilidad, ¿no? Porque al final el Banco de Loiba es un reclamo para Ortigueira. Por tanto, yo creo que lo que tenemos es que remar
y este pleno yo creo que fue un pleno que remamos todos en la misma dirección y se sacaron adelante cuestiones. En esta ocasión, porque el concejal del BNG las propuso y las entendemos como positivas y por eso las apoyamos, y en otro momento serán otros. E pensade unha cousa, aquí estamos por un tempo determinado. Dentro de uns anos, nosotros non estaremos aquí e virá outra xente. Por lo tanto, o que temos que intentar entre todos, deixar unha Ortigueira mellor, nada máis e nada menos. Moitas gracias por todo e boas noites. Ten vostede a palabra, xa veñen a ver o noso compromiso. Ahora, vostede non ten a palabra e, se me escoita, por favor, son eu o alcalde. Rematado o turno de rogos e preguntas, señor alcalde, levanta a sesión e, no caso de que se considere oportuno, por primeira vez tamén, nesta legislatura, establecer un turno de consultas para o público. Antes aquí non se facía iso, agora sí. Asistentes sobre temas de interés municipal de conformidade co disposto no artículo 88 do ROF, no artigo 20 do Reglamento Orgánico Municipal. Hai alguén que teña algunha cuestión? Proceda. Quen era? Personal municipal? Pois, moitas gracias. Eu creo que, e como alcalde yo digo, cando hai un problema desto, o mellor é ir a unha fonte, vamos a decir, limpa, non? Para que non haxa, porque eu entendo a suspicacia de que cada un, pois, oye, podes creer a un ou a outro ou a ningún, non? E mellor é ir ao técnico municipal funcionario que non ten nada que meter en ningún sitio, nin quere apoiar a un, nin ao outro máis, non? E vai a decir exactamente o que el pensa de como foron os feitos. E eu creo que eu lle puxen ao técnico, lle dixen, faiga vostedes as preguntas que queiran, e aí lle planteou vostede todas as preguntas, e creo que llas deixou meridianamente claras. Vale? Entón, é o que eu lle acabo de decir. Eu non quero que nin que me crea a min, nin que crea a naide. Digo político. Cando hai un problema deste tipo, o mellor é falar co técnico, que é o que digo eu, que non ten ningún asunto político en ningún término, vostede fixo as preguntas que quixo, ela lle contestou o que sabía que era certo, e se foi vostede con aquelo. E co meu compromiso de levar ao próximo pleno extraordinario, que lle dixen,
para que ese proxecto se votara. E eu tamén lle dixen, e recordará vostede, seguramente o señor Muras non vai a votar contrariamente a nada disto, porque é un proxecto que viña del, e a partir de aí xa está. Eso foi o que eu lle dixen ou non. Pois é así. E eu manteño que iso vai ser así. Tamén lle dixen, non sei o que vai salir de aí, se é positivo ou non. Eu espero e supoño que o señor Muras, oye, vai a votar, e pode corroborar vostede que eu dixen iso. Entonces, esa é a miña resposta. Como non somos técnicos na materia, a nosotros non nos cabía na cabeza que si lle parece, exacto, estando apartados do país. Si lle parece, como eso xa é unha cuestión que xa plantexaron a oficina técnica, o que eu plantexo é, eso vai vir a pleno, no seguinte pleno, que será en breves, porque temos un post e temos unhas historias que hai que aprobar dentro de X tempo, cando esta oficina teñan os expedientes e demás, xa veremos tanto, eu me imagino que antes de que acabe este mes, e aí vai a vir ese expediente. E ese é o meu compromiso, que xa lle fixen aquel día, non hoxe, sino aquel día. Sí, pero fomos ainda con duda, porque nosotros non sabemos os cartos poden gastar aquí, pero onde foron, desaparecen polo aire. O compromiso, xa lle explicaron onde foron, o compromiso é este. Más preguntas? Ninguna máis. Pois moitísimo... Sí, dígame. Usted dijo textualmente, me comprometo yo que en 6 meses pues, van a tener el... Textualmente fueron las palabras. Yo mismo me comprometo que en 6 meses esto va a estar solucionado. Si se pasa el trámite, que seguramente lo pasará, a partir de ahí no es una obra, vamos a decir, que faraónica ni nada parecido. Por lo tanto, no tendría por qué no pasar en menos de 6 meses y está relicitada y hecha. Pero ten que pasar, e eu dixen ao presidente, ten que pasar ese trámite, ten que haber unha aprobación. Non há nada máis. Se levanta la sesión, muchas gracias.